Empezamos a grabación. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Benvidas, benvidos. Bueno, vou vos explicar un pouquiño como vamos a facer, de acordo? Bueno, son Miguel Ángel Cajigal, posible que me coñezades polas redes sociais como El Barroquista, ou que me coñezades por outras cousas. Así, ao final, hai moitas posibilidades diferentes de que me poidades coñecer. Vou a facer varias pausas, porque cando lanzo a presentación, esta presentación de PowerPoint, non vexo o chat, vale? Entón, o que vamos a facer é isto. Eu vou lanzar a presentación, vou facer varias pausas, estaremos como 1 horiña e media, máis ou menos. Para cada 20 minutiños ou así, vou cortar. Vades deixar de ver a presentación, vades a verme como me vedes agora, minimizada a presentación, para que eu poida ver o chat. Entón, así, o que vou a facer é ir vendo pois, os comentarios que xurdan, as preguntas que vayan salindo, todo isto. Calquera cousa que se vos ocurra, me preguntades, de acordo? Este webinar está pensado dunha maneira bastante intuitiva, vale? De xeito que eu vos vou a contar, basicamente, a miña experiencia, cousas que eu coñezo. Coa idea, sobre todo, de que fagades preguntas, plantexedes dúbidas, porque, sobre todo, este tema, o tema das redes sociais na difusión cultural, é un tema relativamente novo, sobre o que hai relativamente pouco escrito. Eu penso, ademais, que moito do que hai escrito, moito do que hai artigos, algún libro, peca, desde o meu punto de vista, dunha clave, e é da falta de experiencia. É dicir, din por aí, escoito ben, pero non vexo a pantalla. A pantalla todavía non está cargada, pero bueno, cargámola agora, vale? Entón, vamos a empezar aí, vos vou contando. Decía que, desde o meu punto de vista, a maior parte do que se escribe ou do que se fala sobre redes sociais e difusión cultural peca de falta de experiencia. Entón, o que eu si vos podo aportar é esa experiencia. Eu, dende fai xa máis de 2 anos, teño un perfil moi activo nas redes sociais, como El Barroquista, donde empecéi falando, sobre todo, de historia da arte barroca, por eso tamén ese nome, pero que pouco a pouco fun abrindo a prácticamente todos os campos nos que eu traballo, ou nos que eu estou máis ou menos especializado, que basicamente son 3, patrimonio cultural, museos e historia da arte. Evidentemente, coas miñas lagoas, como as pode ter todo o mundo. Non todos temos que saber de todo, non todo o mundo sabe de todo, pero evidentemente eses son os campos nos que eu traballo, fundamentalmente, museos, patrimonio cultural e historia da arte. Entón, o que vos vou a contar aquí é a visión que eu teño do uso das redes sociais para a difusión cultural. Vades a ver que van a ir salindo, por decirlo de alguma maneira, consellos, non sei se chamarlle trucos, porque o de truco sempre penso que é un pouco equívoco decir que algo é un truco, porque parece que é máxico e que se o aplicas funciona, non? A máxima que eu vos quero comunicar xa de entrada é que nas redes sociais non hai solucións máxicas. É dicir, non hai unha cousa que se a faz funcione. Sempre. Hai veces que funcionan, hai veces que non funcionan, hai veces que faz unha cousa e funciona moi mal e hai veces que faz exactamente a mesma cousa e funciona moi ben. Porque, ao final, as redes sociais teñen un componente obvio social. E ese componente social probablemente é o que eu máis boto en falta cando se fala do uso das redes sociais. Entón, imos empezar, se vos parece. Porque xa estamos aí en hora, xa estamos grabando e vamos a empezar a entrar en materia. Eu sempre hai unha foto que sempre levo ás clases, ás charlas, ás presentacións sobre redes sociais, que é esa foto que estades vendo aí. Esa foto do Rijksmuseum de Ámsterdam, na que se ve a un grupo de adolescentes que están na sala do cadro de Rembrandt, do famoso cadro de Rembrandt, da compañía do capitán Frans van Imhoek e o teniente Wilhelm van Ruitenburg, tamén coñecido como a Ronda de Noite, e que non están mirando para o cadro porque están mirando para os teléfonos móviles. Non sei se vos recordades desta foto, seguro que a coñecedes, é unha foto moi coñecida, moi famosa, e que no seu momento se viralizou moitísimo desde un punto de vista negativo. É dicir, había xente que compartía esta foto desde unha perspectiva negativa, un pouco como dicindo, oh, mira, que horror, por favor, que desgracia de xeracións novas, están diante dun cadro de Rembrandt e están mirando para o móvil en vez de ver o cadro de Rembrandt. Entón, a mí sempre me gusta empezar con esta foto porque sirve para desmontar bastantes mitos. Un dos mitos importantes é o mito da atención cultural.
parece que se non estamos con esta pose diante dun cadro, estemos facendo mal cultura, ¿no? Ou se estemos esta mirada así como mirada al infinito de suma concentración, parece que non estemos aproveitando a mensaxe cultural dun museo ou aproveitando a mensaxe cultural dun concerto ou o que sexa, non? Parece que se nos escapan os contidos se non poñemos cara de intelectuais. E iso non ten por que ser así. Pero, sobre todo, me interesa esta foto porque, aínda que se compartiu en redes sociais, sobre todo desde o punto de vista negativo, é dicir, esa idea de mira que desgraza as novas xeracións, que en lugar de mirar para os cadros están mirando para o móvil, o certo é que o que están facendo todas esas persoas que salen na foto é buscar información. É dicir, estaban facendo unha tarefa coa súa aula, estaban traballando pois co teléfono móvil e buscando información sobre as obras que teñen ao redor. Así que estaban facendo algo moito máis activo, moito máis dinámico, probablemente incluso do que poderían facer se estuveran mirando para o cadro con cara de interés. Esta foto para min simboliza claramente as vantaxes da hiperconexión. O concepto de hiperconexión é un concepto co que deberíamos estar xa familiarizados porque habitamos nel. Nestes tempos de pandemia, de feito, probablemente somos máis conscientes que nunca desa hiperconexión, porque estamos encerrados nas nosas casas, estamos dentro das casas sen poder contactar cos amigos, coas amigas, cos familiares, estamos tirando moitísimo máis desa hiperconexión. Hiperconectamos a través de mensaxería instantánea, hiperconectamos a través das redes sociais, hiperconectamos a través do streaming, hiperconectamos a través de prácticamente todo. Netflix é hiperconexión, Spotify é hiperconexión, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Twitch son hiperconexión e tamén WhatsApp ou Telegram tamén son hiperconexión. Esa hiperconexión nos aporta unha nova maneira de pensar. E esa nova maneira de pensar é a que eu vos quero transmitir como de punto de partida. É dicir, como traballar a cultura en redes sociais? En primeiro lugar, deixando de pensar en cultura en redes sociais. É dicir, pensando que se facemos cultura, a facemos en todos os escenarios nos que nos movemos. Esta é a primeira gran, non quero decir grande lección, pero prácticamente sí. É o primeiro consello importante que vos teño que comunicar. Porque, ao final, as redes sociais non son máis que outro medio de comunicación. Eu lembro fai moi pouco tempo facer un curso moi interesante da Escola de Administración Pública sobre comunicación, no que o especialista que nos daba o curso, director do Diario de Pontevedra, nos dicía hai xente que me di, oye, quero que me asesores na miña maneira de comunicar a miña imaxe porque eu non quero que me vexan así. E a resposta moitas veces era, xa, pero é que ti eres así. Entón, se ti eres así, vaste comunicar como eres. Isto mesmo ocurre nas redes sociais. É dicir, sobre todo nos nosos perfis privados ou personais, é algo que ocurre moitas veces nos perfis institucionais. A maior parte dos perfis institucionais de redes sociais pecan, case todos, dun intento de aceptividade, de ser tremendamente asépticos, de ser moi hixiénicos, que ao final dificulta a propia conexión nas redes sociais. Porque nas redes sociais, se nos mostramos hixiénicos, nos estamos mostrando corporativos, nos estamos mostrando excesivamente serios. E iso pasa en perfiles culturais, en perfiles de museos, en perfiles de auditorios, de teatros, en perfiles de empresas que se dedican á cultura, pasa en todo tipo de perfiles. Por iso eu aconsello sempre que sexamos conscientes de que máis que pensar en vou a facer cultura en redes sociais, pensar en eu fago cultura e a fago tamén nas redes sociais. E nas redes sociais vou a facer como a faría en persona ou como a fago en persona. Procurar deixar de pensar que as redes sociais son unha plataforma diferente, porque se vemos as redes sociais como unha plataforma diferente, ao final a xente nos vai a ver tamén como unha plataforma. E o interesante nas redes sociais é precisamente crear redes, crear vínculos, crear eses links, esas conexións sociais, que son o que nos vai a potenciar, sobre todo en diferentes redes. Así que, lanzadevos a hiperconexión. Da igual o que fagades, da igual o que vos dedicades, que sodes guías, sodes profesionais do patrimonio, sodes xente que traballa nunha institución cultural, da igual. Pensade que canto máis humano sexa a experiencia nas redes que teñades coa xente que vos siga, máis estreita vai a ser esa propia conexión. E despois falaré, moitas destas cosas van a volver a salir, pero sobre todo tede isto en conta. Ao final, vivimos nas redes, polo menos unha parte das nosas vidas, e tamén vivimos o noso consumo cultural nas nosas redes. Hai moitísimos exemplos disto e veremos moitos conforme vayamos avanzando. A segunda máxima coa que comezar é casi, non sei, isto sí que o tatuaría casi como dogma. O teléfono móvil non é o culpable. Todo o mundo, todos e todas levamos un moralista dentro, non? Dunha cousa ou de outra. Cuidado que se está colando o sonido por aí. Non sei se hai alguén que ten o micro conectado. Por favor, desconectado o micro. Gracias.
todos levamos un moralista dentro. Homes e mulleres, da igual, levamos sempre unha persona que reproba cando non se fan as cousas segundo a nosa integridade, non? Supoño que algún tipo de resorte psicolóxico que levamos. Un utensilio, posiblemente o máis poderoso que o ser humano foi capaz de inventar, fixadevos o que vos digo, co que temos unha tremenda relación de moralismo é o teléfono móvil. O móvil non é o inimigo da cultura, nin é o inimigo da aprendizaxe, nin é inimigo de nada. O móvil é unha ferramenta, como pode ser calquera outra. Os libros son ferramentas valiosísimas. Internet é unha ferramenta valiosísima. E case todas as ferramentas de transmisión cultural e da información se sintetizan neste cacharro, que pode conectarnos a internet desde calquera punto do mundo prácticamente. Nos permite tomar fotografías, nos permite comunicarnos por escrito, nos permite relacionarnos con persoas que están a milleiros de kilómetros. Eso é potentísimo. E desde o punto de vista da cultura, isto potencia infinitamente as capacidades que ten a cultura. É dicir, temos que pensar na cultura como fenómeno social, que sempre foi, pero tendo en conta que agora a nosa vida social está tamén aquí. Así que, se empregamos o teléfono con naturalidade, sen dramatismo, sen traumas, e, sobre todo, sen esa moralidade doble de que fai co teléfono móvil en medio dun concerto, que fai co teléfono móvil en medio dunha biblioteca, que fai co teléfono móvil no medio dun museo. Bueno, pois, pode facer o que queira. Pode estar falando co seu fillo, falando coa súa mai, pode estar falando con 1000 personas ou pode estar consumindo cultura tamén a través do teléfono móvil. Eu penso que temos que intentar relaxarnos todos un pouco e deixar que a xente faga o teléfono móvil o que queira. Desde o punto de vista da cultura, nós, como profesionais da cultura, intentaremos facer tamén o que queiramos. E da mesma maneira que o teléfono nos acompaña a todas partes para moitas outras cousas, nos pode acompañar para a nosa vivencia cultural e así poderlla transmitir a outra xente, ou para amplificar a nosa propia mensaxe cultural, que é un pouco do que tratamos hoxe. Pero insisto moito nestas dúas ideas, así que estas dúas ideas son punto de partida. Primeira, naturalicemos a hiperconexión, estamos hiperconectados, é dicir, se alguén quere deshiperconectarse, evidentemente é libre de facelo, lóxicamente, non hai por que vivir unha parte da vida nas redes sociais, pero se o vamos a facer, é importante que o fagamos con naturalidade. E se pretendemos facer cultura nas redes sociais, a única maneira que eu coñezo de facelo e que funcione é vivila. É dicir, vivir nas redes sociais esa parte da cultura que facemos. E a outra parte esta idea de que desdramaticemos por completo ese tema de que o móvil é unha especie de traidor á cultura ou á concentración ou certa cultura do esforzo, non sei. Parece que asociamos o teléfono móvil somente con ocio, cando non ten por que ser así. Dito isto, imos falar directamente das principales plataformas. Eu sempre falo destas 4 plataformas, porque son as máis extendidas, son as máis transversais en canto a xeneracionalidade, aínda que veremos que teñen as súas peculiaridades, e entón imos a ir vendo algúns exemplos. Vou vos poñer exemplos meus e algúns exemplos de outras persoas as que eu sigo, o que fan gústame, vou facer así un mezcladillo. Pero, sobre todo, vos vou intentar transmitir que funciona e que non funciona en cada unha destas redes, non? Ou destas plataformas. Temos aí 4 grandes redes que en realidade obedecen a 3 multinacionais, como sabedes, porque Facebook e Instagram son a mesma empresa, igual que WhatsApp. Agora non lo recordan cada vez, non sei se vos dades de conta, se tedes as últimas actualizacións, de que cada vez que abrimos Instagram e WhatsApp nos recordan o propio móvil que son de Facebook, que son parte de Facebook, o cal é unha vantaxe ou un problema, evidentemente. Logo, Twitter é unha empresa separada e se notase bastante. Twitter vai sempre un pouco pola súa banda, é como a independiente dentro das grandes multinacionais do social networking. E logo, YouTube forma parte de Google, como a plataforma que estamos empregando para esta clase, como Gmail, como correo electrónico, como buscador, como moitísimas cousas. En realidade, cada unha destas plataformas ten as súas propias características. Ímolas ver. Eu sempre digo, e non é porque eu teña máis actividade en Twitter que nas outras, pero que a única das 4 que é verdadeiramente unha rede social é Twitter. Twitter é unha rede social. Facebook é unha plataforma de anuncios con formato social. Instagram é un soporte fotográfico e de vídeo con formato social. E YouTube é un repositorio de imaxes. Basicamente, un repositorio audiovisual tamén con bastante formato social, aínda que é o que menos social resulta dos 4, non? Das 4 plataformas. Así que imos empezar un pouco pola primeira, por Facebook. A primeira gran rede social
Facebook sabedes que é a máis exitosa de todas, sen dúbida, é a que máis xente ten, é a que ten unha curva de fidelidade máis alta, aínda que probablemente, como foi a primeira en chegar, tamén está sendo a primeira en morrer. Non sei cantos e cantas de vos sodes usuarios habituais de Facebook, pero en xeral, o uso de Facebook está caendo, ¿no? Hai un reducto que Facebook soubo mover moi ben, e soubo reciclarse, ¿no? Facebook pasou de ser unha rede social fundamentalmente universitaria, porque se creou para os universitarios de Estados Unidos, a ser unha rede social fundamentalmente de adultos, como é hoxe en día. Soubo reciclarse moi ben neste cambio, nesa transición tan radical. A día de hoxe, a maior parte dos usuarios habituais de Facebook, xente que utiliza Facebook todos os días, está por encima dos 40 anos de idade media, vale? Incluso penso que notablemente por encima. Non recordo as últimas actualizacións desta estatística, pero máis ou menos se cumple. Por qué? Porque Facebook é unha rede social que mudou para ser moi amable en canto á interfaz. É dicir, manexar Facebook é fácil. É moi intuitiva, moi intuitiva. Ten un formato case de periódico. Fixadevos que Facebook se convertiu no xornal para moitísima xente. Ten ese formato de foto, entradilla, texto. Foto, entradilla, texto. E isto fai que Facebook sexa máis doada de entender para un certo perfil de usuario dunha certa idade, non? Seguro que coñecedes moitísima xente na familia, pais, nais, tíos, tías, xente de máis de 45-50 anos que usan Facebook porque lle sirve para estar en contacto co resto da familia, lle sirve para estar en contacto incluso con amigos que facía tempo que non vían, lle sirve para ler as noticias, moitísima xente se informa por Facebook, aí entraríamos noutro problema, evidentemente, porque Facebook non deixa de ser unha red social, de maneira que acaba creando de maneira natural núcleos ideolóxicos. Entón, é lóxico que en Facebook nos apareza sobre todo información afín a nos mesmos e a nos mesmas, porque Facebook o que intenta é que maximicemos o tempo que estamos na plataforma. Así que canto máis tempo estemos dentro de Facebook, mellor para Facebook. Se nos amosa moitas ideas, conceptos ou publicacións que van contra a nosa maneira de pensar, igual nos enfadamos e salimos de Facebook. Eso non lle interesa crearnos un confort. Neste sentido, Facebook ten moitas cousas negativas, pero tamén cousas moi positivas. Por exemplo, un consello en termos xerais, que seguramente xa coñecedes, isto non creo que vos descubra a pólvora a moitos. Facebook é fabuloso para a publicidade, porque Facebook é a plataforma que mellor coñece a humanidade. Non hai nada no mundo que coñeza mellor a humanidade que os algoritmos de Facebook. Comprobado nos últimos anos por como a partir do sistema de inteligencia artificial de Facebook se puideron incluso intervir electoralmente en diferentes lugares do mundo, cousas que supoño que sabedes perfectamente. Facebook nos coñece mellor que a nos mesmos. Incluso xa houve experimentos a nivel de inteligencia virtual, case, non tanto de inteligencia artificial, de intentar predecir os resultados dunhas eleccións nun determinado marco circunscripcional, é dicir, nunha xurisdicción, a través do Facebook das persoas que viven nese lugar. E o marxe de erro era minúsculo, de verdade, era ridículo. Hai algúns autores que xa teorizan que non pasará moito tempo antes de que votemos electoralmente automáticamente nas nosas plataformas de redes sociais, porque as nosas redes sociais xa saben a quen vamos votar. O saben de sobra. Polas fotos que compartimos, polos textos que compartimos, por onde damos like, por onde damos dislike. Sobre todo esa idea, a idea do gústame, non me gusta, me río ou me agrada, cando Facebook incorporou todas esas emocións, serviulles para multiplicar por moitísimo a información que teñen de nós. E son tremendamente precisos. Facebook é tremendamente precisa. Neste sentido, evidentemente, se non nos dá unha certa paranoia orwelliana, Facebook é extremadamente valioso para calquera tipo de proposta cultural na que necesitemos publicidade. Publicidade pagada, refírome. Pensade que Facebook vive da publicidade pagada. E isto é un consello que funciona casi sempre. Se tedes que poñer anuncios en redes sociais, non hai ningunha que sexa tan rendible como Facebook, con diferencia. Con moi pouquiño orzamento se pode maximizar moito. Por qué? Porque Facebook vai a ir exactamente á xente que sabe que lle interesa o que nós temos que ofertar. Entón, imaginadevos que eu quero ofertar rutas literarias polo Baixo Miño. Bueno, pois, se poño os anuncios en Facebook, Facebook me vai a permitir segmentar persoas interesadas na literatura que estean cerca da zona do Baixo Miño ou adoiten a veranear no Baixo Miño ou lles interese porque teñen algunha relación. O sea, vai a chegar a un nivel de detalle espectacular. Facebook segmenta moi ben.
Non así os anuncios de outras plataformas, que son moito máis masivos. Por exemplo, Twitter segmenta mal, Instagram, aínda que é de Facebook, non segmenta tan ben como Facebook, e desde logo YouTube vai a cañonazos. O sea, seguro que se consumides YouTube o sabedes. Os anuncios que inserta YouTube son case completamente aleatorios. Entón, dende ese punto de vista, Facebook está ben. Se tedes unha empresa cultural e non estades en Facebook, ao final é case como non existir. É así, eu teño perfil de Facebook, de feito aí o tedes, non? É o que menos emprego de todos os perfiles cos que eu traballo, teño como uns 1.500, 1.400 seguidores nada máis en Facebook, que non está mal, que en Facebook conseguir seguidores é bastante difícil, pero que en comparación coas outras redes nas que estou son moitos menos. Que ocorre con Facebook? Eses seguidores, se son activos en Facebook, adoitan a ser moi fiéis, vale? E, por exemplo, eu en Facebook todavía entro de cando en vez en Facebook, porque teño moitos seguidores que coñezo en persoa. É dicir, a xente que me segue en Facebook é xente que me coñece personalmente. Excompañeros da facultade, excompañeros da escola, familia, parentes. Case toda esa xente a teño na página de Facebook. Entón, pois, que un día me entrevistan, pois, teño que acordarme de compartir a entrevista en Facebook porque é onde se vai a enterar, pois, a miña tía, onde se vai a enterar o meu primo, é un pouco ese sistema, non? Eu vou lo contar así porque como é. Logo, é certo que Facebook é unha rede social que induce moito a dinámica de participación. Por exemplo, se eu quero, agora eu fago un vídeo ou fago unha publicación e quero que chegue a moita xente, se a comparto en Facebook, o mellor Facebook me vai a decir, pois mirade, vos poño aí un exemplo, personas alcanzadas, vale? Non sei se tedes páxina de Facebook, pero isto é o que se ve desde dentro de Facebook. Vedes aquí, vos poño dous exemplos de dous textos que eu teño no meu blog, en elbarroquista.com. 7 obras mestras de Georges de Latour, e esta nota que eu fixen fai un ano de por que penso que non se debería reconstruir a agulla de Notre Dame de París. Entón, Facebook me di aquí interaccións. Esta tivo, por exemplo, 38 gústames, encántames. Esta tivo 80 interaccións entre me sorprende, gústame e encántame. Fixádevos que aquí está o faldón importante. Persoas alcanzadas, interaccións. Fixádevos ben nesto, persoas alcanzadas, interaccións. E aquí o botón de promocionar publicación. Se lle désemos a promocionar publicación, abriré unha plataforma que cunha tarxeta ou que sexa, eu podo pagar un anuncio. En Facebook se poden facer anuncios con diñeiro, o sea, 20 euros, 30 euros. E serán os 20 euros en publicidade mellor invertidos da vida, realmente, porque, insisto, como plataforma publicitaria, que é o que realmente Facebook se dedica, é increíblemente eficiente, ten unha eficiencia notabilísima. Eu só fixen unha vez un experimento, porque quería saber como funcionaba. Entón, unha entrada que fixen sobre, creo recordar que era sobre 7 personaxes de Juego de Tronos que en realidade son de Shakespeare, copiados da literatura de Shakespeare, puxen un anuncio de Facebook. Creo que gastei 20 ou 30 euros. E me interesaba que ese anuncio vise xente aficionada á literatura en América Latina, fundamentalmente en México e Argentina. E conseguín 15.000 interaccións con 20 euros, que foi moi notable. Non está nada mal. Non está nada mal. Pensade que 20 euros en pósters, xa gastas 20 euros enseguida, e os pósters, ao final, a xente moitas veces nin os mira. Eu, por exemplo, son das persoas que non miro os pósters. O sea, que ao final, temos que saber o que é Facebook. E Facebook é unha plataforma publicitaria. Se usamos como plataforma publicitaria, ningún problema. Fixadevos, por exemplo, que aquí de 829 persoas alcanzadas, hubo 96 interaccións. Que significa isto? As 829 persoas alcanzadas, ollo con isto, non nos flipemos, como digo moitas veces, significa a xente a que ese anuncio se lle cargou no feed, é dicir, no rolo, no scroll. Pero, evidentemente, todos sabemos que nos aparecen un montón de cousas no teléfono e tiramos para arriba, non as miramos. Entón, as interaccións son o importante, a taxa de interacción. Este que tedes á esquerda, estaba sinalando co dedo, perdonade, o que tedes á esquerda non era un texto de superactualidade, vale? Era simplemente, eu o compartín en Facebook como comparto 1000 cousas, para que vexades un exemplo random. Das 800 persoas que viron no seu feed, no seu perfil, esa noticia, esa foto, ese texto, 96 fixeron clic, interactuaron. Isto é unha taxa de interacción brutalmente alta, vale? Isto dacho Facebook, solo Facebook xo dá. Instagram está moi cerquiña de dalo, pero non tanto. E Twitter nin de broma. O sea, Twitter nin de lonxe. Estamos a falar que unha de cada 10 persoas, máis de unha de cada 10 persoas, interactuou
con ese anuncio. Claro, se vos vades o da dereita, o da agulla de Notre Dame, aquí xa hai unha trampa, que era un tema de actualidade. Entón, estábamos a falar de Notre Dame nos días posteriores ao incendio de Notre Dame, entón a xente veía Notre Dame e picaba. Pero fixadevos que case unha de cada 4 personas que se lle cargou. Se alcanzou a casi 3.700 personas, 3.600 e pico, e máis de 1.000 entraron a ler. Así que isto é para que o vexades. Desvantaxes de Facebook. Primeiro, é unha red social que está en proceso de morte, polo menos en proceso de encapsulamento social. É dicir, hai unha parte da sociedade que usa Facebook, pero non é unha rede social que se estea estendendo a outras partes da sociedade. Intentaron de moitas formas. Está a plataforma Facebook Live, por exemplo, que sirve para retransmitir vídeo en directo. É fantástica, ten moitísima calidade, pero non é tan popular como pode ser Instagram, como pode ser YouTube, ou como pode ser incluso Periscope. O sea, que esa diferenciación tamén hai que facela. Tamén tede en conta a idade a que vos interesa dirixirvos. Por exemplo, unha cousa que a mí me chama moito a atención, e todavía se escoita en moitos sitios, no, bueno, como no noso espazo cultural queremos chegar ás novas xeracións, a xente xove, a outra xente máis noviña, fixémonos un perfil de Facebook. E eu sempre penso, mal. O sea, se queres chegar a xente nova, non te abres un perfil de Facebook. Se queres, primeiro, que entendes por nova? Se entendemos por nova, menos de 25, hai que ir a Twitch. Instagram, igual, pero Twitch. A ver quen está en Twitch, culturalmente. Despois falaremos ao final. Porque non hai prácticamente cultura en Twitch, aínda que empeza a asomar. Pero se o que buscas é xente nova, non a busques en Facebook, nunca. Pero se o que buscas é unha certa relación de reciprocidade con visitantes dunha certa idade, sobre todo 35 ou 40 para arriba, e que sexan máis ou menos fiéis, Facebook igual sí é unha plataforma que te interesa. Vantaxes de Facebook, permite moito texto, permite imaxes de moita calidade. De todas as redes sociais seguramente é que sube as imaxes con máis calidade, imaxes moi potentes. É moi versátil. En Facebook se pode facer literalmente o que se vos ocurra, porque ten de todo, ten para vídeo, ten para imaxes, o sea que ao final ten moitas vantaxes, pero temos que saber o que estamos traballando. É dicir, nunca vayades a Facebook a buscar xente xove, porque haina, pero pouca. A xente xove témola que ir a buscar a outros lugares. Segunda plataforma. Falo desta e fago unha pequena pausiña, se vos parece ben, vale? Para ver se fochedes comentando cousiñas no chat, ou se hai dúbidas, ou se hai comentarios. YouTube. Fai uns anos, non moitos, quen lle contaría a YouTube e a Google que se iba a acabar convertendo probablemente na maior enciclopedia da historia da humanidade. Prácticamente todo está en YouTube. Cousas boas e cousas malas, positivas e negativas, ainda que YouTube, sobre todo, fixo unha laboura de podado de todos os contidos negativos e nocivos bastante notable, ainda que todavía perviven. Pensade que YouTube empezou literalmente como un espazo para subir vídeos de traballo, para telos por aí, e donde case todo o mundo subía vídeos de gatos. Logo tuvo unha fase oscura da súa historia, na que a xente subía vídeos de bullying, por exemplo. E a día de hoxe, como di Jaime Altozano, YouTube é a imprenta do século XXI. Prácticamente todo o coñecemento humano está volcado en YouTube. A grandes rasgos, evidentemente o coñecemento humano é infinito, pero case todo está volcado en YouTube. E YouTube oferta moitísimas posibilidades. Que ocorre? Que YouTube ten moitos hándicaps. O primeiro hándicap é que hai moita xente que non lle gusta salir en cámara. Hai moita xente, ademais que non ten os medios técnicos ou os coñecementos técnicos para facer un vídeo de YouTube, aínda que cada vez é máis doado. Así que YouTube viviu como unha especie de desescalada. Agora que estamos un pouco con estas palabras, ¿no? Desescalada. Pois YouTube tuvo unha desescalada na calidade necesaria para que máis xente entrase a YouTube. Vou vos poñer exemplos de YouTube, de xente que eu sigo en YouTube. Por exemplo, Ter. Para min, a mellor youtuber en fala hispana é Ter. Por qué? Porque Ter é a que ten, digamos, un produto máis xenuíno. É dicir, en outras canles de YouTube, nos o que vemos, o contenido ao que asistimos é o contido que nos queren transmitir os youtubers e as youtubers. Pero Ter nos transmite o que ela é. É dicir, ela é a súa propia marca. Non sei se coñecedes a Ter. Ela é arquitecta, fala moito de arquitectura, pero fala tamén de cousas que non teñen que ver coa arquitectura, fala da súa propia vida. É dicir, que é un concepto moi amplo do que poderíamos, non me gusta nada a palabra influencer, pero sí poderíamos traducir como influencer cultural, se queredes decirlo. Non me gusta esa definición. Me gusta máis a definición youtuber. Os seus vídeos son de moita calidade técnica, a calidade técnica dos vídeos de Ter
é altísima, sobre todo en comparación coa media de xente que fai contidos para YouTube, é moi potente. E ela, sobre todo, pode traballar en diferentes conceptos, como, por exemplo, ese vídeo que está aí, ¿no? El edificio que diseñé para Kim Kardashian. É moi curioso, porque temos a unha arquitecta falando de arquitectura coa excusa de Kim Kardashian. Ao mesmo tempo o vídeo é divertido, porque hai moita xente que non ten interese na arquitectura, pero ve os vídeos de Ter, pero ao mesmo tempo está falando de diseño arquitectónico, de proxectos, porque ese edificio do que fala para Kim Kardashian é o seu proxecto de fin de carreira. Imaginade vos cantos arquitectos do mundo teñen unha audiencia de 1 millón de personas para ver o seu proxecto de fin de carreira. Xa vos digo que moi poucos. E isto é o que ocorre coas redes sociais de maneira natural. É dicir, potencia moitísimo a nosa mensaxe, pode chegar a moitísima máis xente, precisamente porque estamos utilizando unha plataforma na que nos saltamos as limitacións inmediatamente físicas. Se Ter quixera chegar a 1 millón de personas dando conferencias, non chegaría na vida. Seguramente en toda a súa vida non daría conferencias para 1 millón de personas. E cun solo vídeo xa pode facer esa chegada. Pode romper a barreira física. As limitacións físicas non existen. Non temos que reunir a ese millón de personas nunha mesma sala, sino que podemos chegar a elas a través dese vídeo. Por iso, para min, Ter é o exemplo máximo. Falar de Ter tamén para, evidentemente, falar de Jaime Altozano, que supoño que tamén o coñecedes. Si para min Ter é a mellor youtuber, Jaime Altozano para min é o mellor divulgador cultural que hai en fala hispana, con diferencia. Por moitísimas cousas, pero sobre todo porque fai dúas cousas moi ben. Se estades apuntados ao webinar do lunes que ven, probablemente volverei a falar de Jaime Altozano, porque sempre que dou clase sobre relato cultural, divulgación, eu fago sempre como un resumo, se me permitides, e mirade o que fai Jaime Altozano. E o que fai el, facedeo vos. Porque toma tantas decisións, tantísimas decisións, que poden parecer casuales, pero non o son, que é literalmente un clínic. O sea, ver un vídeo de Jaime Altozano, sobre todo os de temas máis complexos, porque Jaime Altozano fala de armonía, fala de sonatas de Mozart, fala de cousas supercomplexas. É literalmente como un recital de como tes que aplicar prácticamente todos os conceptos de relato nun solo vídeo. Buscar unha audiencia, como afinar o obxectivo, a audiencia obxectiva que te dirixes, como ampliar o abano de idades que pode ver o vídeo, como xerar ganchos conceptuais que poidan ser atractivos para o público. O sea, en serio, Jaime é un virtuoso desto. Faino moi ben, moi ben. E logo, a calidade técnica da súa canle tamén é potentísima dos seus vídeos. É unha calidade técnica moi alta. Que ocorre? Que ata o de agora asociábamos youtuber con isto. É dicir, asociábamos que para ter unha canle de YouTube había que ser Ter, Jaime Altozano, CD Ciencia, Alvin, Quantum Fracture, non sei, Pascu e Rodri. O sea, xente que ten uns estándares de calidade que, honestamente, non os ten a televisión en moitos casos. Pero non é así. Non é necesariamente isto. YouTube é o soporte, pero agora mesmo cada vez hai máis xente intentando que lle conten cousas importantes e cousas interesantes. A información ultra especializada xa non dá medo. Fixadevos que estou falando de xente que fala de cousas ultra especializadas. Ter é arquitecta e fala moitísimo de arquitectura e deseño. Jaime Altozano fala de música, pero de unha perspectiva bastante especializada moitas veces. Quantum Fracture. Imaginadevos cando estabades no instituto ou na escola. Imaginadevos cando estabades na secundaria ou na ESO ou no BUP, ou no que cada quen fixera, e que vos dixeran algún día haberá un tío que vai a ter a 2 millóns de personas pendentes dos seus vídeos sobre física. Física. Que como, en serio, sí, en serio. Quantum Fracture fala fundamentalmente de física cuántica. E ten 2 millóns de seguidores que ven os seus vídeos de física cuántica. Evidentemente porque hai un traballo extraordinario de desenvolvemento do relato, que é o que falaremos en boa medida o lunes que ven. Pero é certo que son exemplos de xente que ten uns estándares técnicos moi altos, xente que non traballa sola, porque nin Ter, nin Jaime, nin Crespo traballan solos, teñen un equipo ao seu redor, xa para producir estes contidos. Pero que hai moitas outras alternativas. Por exemplo, Music Radar Clan. Non sei se coñecedes a Music Radar Clan, que é galego, por certo, se non recordo mal. Vive en Barcelona, pero penso recordar que é galego. Que é outro formato de youtuber completamente diferente. Music Radar Clan comezou falando casi, fixadevos ben, eu creo que os seus vídeos son webinars, porque non teñen prácticamente edición,
Ele é unha persona que ten un coñecemento musical moi profundo, pero de outro tipo que Jaime Altozano. É dicir, non é unha persona que analice armónicamente, sino que el venda música electrónica, sabe moitísimo de música electrónica, pero en xeral sabe moito de música popular do século XX, rock and roll, pop, britpop, o que se vos ocurra. E gústalle. Entón, empezou a falar diso porque lle gustaba. Ten casi 200.000 suscriptores na súa canle, pero eu recordo cando estaba celebrando os 30.000. E non fai tanto. Cal é o seu segredo? Pois o seu segredo é que colle unha cámara, dá a rec e empeza a falar. E fala de maneira natural. É dicir, Music Radar Clan é como abrir unha fiestra con esa amiga túa que sabe un montón dun tema, con ese amigo teu que sabe un montón dun tema e que che conta. É outro formato diferente. Non hai tanta montaxe, non hai tanta edición, non hai tanto corte, non hai tanto recurso técnico, pero a mensaxe cala. Os vídeos de Music Radar Clan adoitan a ser vídeos bastante largos, 20 minutos, 30 minutos, que son unha conversa, como digo, casi como este webinar. El fala e vai contando, vai falando, gústame escoitade este grupo, este disco, cando estes fixeron isto, ten un coñecemento moi vasto e simplemente o volca nos seus vídeos. Pero xa non é esa elaboración de youtuber puro, diríamos, evidentemente un youtuber puro, como pode ser Cubil de Peter, como pode ser calquer outro, pero xa non son eses vídeos cuns estándares técnicos de montaxe, corte, senón é máis ben un relato. Isto é moi importante, porque ao final YouTube é unha plataforma brutal para facer relato, é dicir, para contar cousas. En ese sentido, eu penso que non somos conscientes do potente que é YouTube, porque YouTube pode ser plataforma de audio tamén. Podemos subir un podcast a YouTube e poñer unha imaxe fixa. Podemos subir unha visita guiada inteira a YouTube. Coñemos un micro como este, nos gravamos e despois o volcamos. Creo que non se está vendo ou non se me ve a min. Creo que non me vedes, pero vedes a presentación, non? Vale, debe haber así algún pequeno problemiña. Con que me escoitedes e vexades a presentación suficiente, vale? Non, a miña cara non é tan importante. Digo, podemos gravar unha visita guiada, por exemplo, e gravar solo o audio. Elevamos o audio, a gravamos e a subimos a YouTube. E podemos xogar con ese concepto. Recordade que YouTube permite ocultar vídeos, de maneira que solamente se pode acceder a eles a través do link. Así que YouTube pode servir perfectamente para crear cursos, incluso cursos de pago. O único que habería que facer era solo darlle o link ás persoas que pagan o curso. É así de simple. Ou calquera tipo de produto, podémoslo subir a YouTube. Mira, vou non poñer en oculto, este é o link. Evidentemente, despois teremos que ter sempre as precaucións de ver que, se nos dedicamos profesional económicamente a iso, de ver que o número de visionados se corresponde e de ir cambiando o vídeo de lugar para que non circule ese link máis alá do noso control, non? Unha iniciativa que me parece fascinante me parece un uso moi intelixente de YouTube, porque fixadevos que ao final estas ferramentas, sobre todo, son ferramentas que podemos utilizar da maneira máis creativa que poidamos. O que fixo, bueno, aí tedes a Néstor Marqués, de Antigua Roma al Día, que é arqueólogo, un dos mellores divulgadores que temos en España, e que el tuvo unha idea. A súa idea era, pois, por que non vemos Gladiator? E a comentamos, Gladiator, a famosa película. Claro, aquí habería un problema de dereitos importante. Eu non podo poñer Gladiator en YouTube. Non podo televisar Gladiator a través da miña canle de YouTube porque é un obxecto que está suxeito a dereitos intelectuais. Pero Néstor fixo algo que é brillante e que non é o primeiro que fai, pero sí que é moi interesante a aplicación que el lle deu, que, vale, poñemos xuntos Gladiator. Eu non vos vou a enseñar a película, pero me vades a ver a min facéndovos comentarios sobre a película. Se poñedes a peli ao mesmo tempo que a poño eu, vamos a estar vendo ao mesmo tempo. Así que podedes ter a película de fondo e ao lado metedes a mí no móvil ou na tablet ou no portátil e vos vou comentando esa película que estades vendo na televisión. Así que xogamos a doble pantalla. Fixadevos 5.000 visualizacións desta actividade e como podedes ver no chat, moitísima actividade. A xente facía preguntas, facía intervencións, oye, mira isto, mira outro. Tremendamente didáctico. Case 3 horas de directo, case 3 horas de vídeo en directo que despois queda para que calquera persona poda velo en diferido. E agora, para acabar con YouTube e a facer a pequena pausa, vos poño un exemplo das canles que eu levo, das dúas canles nas que eu estou. A primeira é a miña, El Barroquista, que é unha canle na que teño moi pouquiña actividade, é unha canle na que, sobre todo, subo produtos moi acabados, por dicirlo de alguna maneira. O que me interesa subir al Barroquista
son vídeos xa rematados. Fixadevos que fai casi un ano que non subimos vídeo. Eu, por exemplo, non teño os coñecementos técnicos para facer vídeos de YouTube, nin o tempo, non me dá a vida. Así que os fago en colaboración con Xoan Escudero, que ademais de ser historiador da arte é director de cine, entón entre os dous facemos os guións, damos voltas e os montamos. Son moi pouquiños vídeos, levamos 4 subidos. Eu penso que debemos ter unha especie de récord, porque dudo moito que haya moitas canles con 4 vídeos que teñan 5.000 suscriptores. Pero por que funcionan? Porque son moi específicos, non? Cada un deles fala dun tema moi concreto e vedes que 3 deles están por encima das 15.000 visualizacións, que evidentemente se o comparamos cos grandes youtubers é pouquiño, pero para falar de temas tan específicos como pode ser museos, a venta dun cadro ou os 7 mellores pintores do barroco, pois non está nada mal. A outra canle na que eu estou é o Pasquino, que é moitísimo máis noviña. Levamos uns meses con esta canle. Monteina en colaboración con Luis Pastor, que é un artista e diseñador gráfico español que vive en Luxemburgo, e agora neste último mes ampliamos a familia e xa somos 6 personas, Jimena Apisdorf, Mónica Barbas, Cipriano García Hidalgo e Abraham Ramírez, ademais de Luis e de min. E o que facemos aquí no Pasquino é literalmente pasquines, folletos grabados. Falamos dun tema moi concreto, en vídeos sen ningún tipo de pretensión técnica. É dicir, son vídeos nos que nos gravamos co teléfono móvil, o poñemos nunha atril, o apoiamos nunha mesa e nos gravamos falando dun tema. Pero falamos de temas de actualidade artística. É dicir, falamos, por exemplo, aí tedes algúns, a precariedade no mundo da arte, moi relacionado co coronavirus, os buratos que ten a colección do Museo do Prado, que é o que saliu fai 3 días, 4 días, porque este pantallazo de onte, como está Notre Dame un ano despois, que o tedes por aí. Tamén facemos directos, eu estou facendo bastantes directos desde esta canle, un pouco de un tono divulgativo así moi general, falando, pois, cales son os meus artistas que máis me gustan, cales os que menos me gustan, os que me parece que son máis importantes, un pouco para facilitarlle a xente o acceso ao debate. E incluso, un exemplo como eso que tedes aí. Eso foi unha clase que eu din fai, pois, 24 días, nesta canle do Pasquino. Din unha clase en directo. Utilicei a televisión como proxector, coloquei o móvil e tirei pa diante. Esa clase xa viron máis de 6.000 personas. É unha clase que, ademais, a xente me pediu. Fixadevos que podemos chegar incluso aos contidos á carta. Eu puxen, oies, destes temas cal vos gusta máis en redes. E a xente votou este. Eu preparei este e o din. E tivo moitísimo éxito, moitísimos comentarios. Constame que hai xente que está utilizando esta clase nas aulas, me están contando, puxen aos meus alumnos, dinlle aos meus alumnos, agora que moito do alumnado está traballando na casa, evidentemente, porque os centros educativos están pechados. Pensade que isto nos abre infinitas posibilidades, porque nos abre a posibilidade para crear contidos divulgativos, para explicar os nosos propios proxectos, que eres do sector do turismo, pois contamos o que facemos, sobre todo crear marca, pero crear marca a partir desta idea, a partir da idea de compartir contidos. Porque isto eu penso que é moi importante. Nas redes sociais, excepto Facebook, é importante esa interacción da que eu falaba ao principio. Se entramos nas redes solo para soltar a nosa bomba e marchar, pódenos funcionar unha vez, pódenos funcionar 3, pero ao final acabase perdendo enganche. Isto falarei moito cando falemos de Twitter, vale? Pero pérdese ese elemento de rede social real. E aí é onde fallan sobre todo as institucións culturais. As institucións culturais teñen perfiles moi asépticos casi sempre, moi institucionais, e despois perfiles que non interactúan coa xente. Entón, se non interactúas coa xente, a xente acaba vendo que usas Instagram, Twitter e Facebook para hacer anuncios, para decir, oes, vamos a dar un concerto, vengo ao noso concerto, oes, mira que chulo o novo libro que acabamos de publicar, e punto. Donde está o feedback? Donde está a interconexión? Se ao final non deixa de ser utilizar Facebook, Instagram e Twitter igual que utilizamos a radio e a televisión, que para meter unha cuña publicitaria. Isto, por favor, quedade con esa idea, porque aínda volverei sobre ela, de acordo? Agora nos tocaría Instagram, vou desconectar un momento a pantalla para ver se hai comentarios, de acordo? Vou entrar no chat, vexo que hai algúns comentarios por aí. Vale, vemos as dúas cousas. Vou ir un poquinho desde o principio. Benvidos, boas tardes. Recordade desconectar as cámaras. Creo que agora xa estemos todos desconectados, certo? Graciñas a vos. Boa tarde. Sí. Vale. Apagad os micros, por favor. Vale. Menos mal que ninguén dixo nada improcedente. Somos xente de orden.
somos xente de orde. Vale, e vexo que me escoitades alto e claro. A ver se hai alguma preguntiña. Vexo que todo o mundo está conectado. Eso está ben que esteades atentos. Vese a pantalla. Vale. Vais enviar a presentación por email, sí, María. María Campos pregunta, vais enviar a presentación por email? Sí. Vades a ver que o PowerPoint, sobre todo, para que teñades exemplos, de acordo? Pero sí, o vades a ter. Genial todo o que estás comentando sobre as redes sociais, concordo a 100%, alégrome que teñamos máis ou menos a mesma idea, importante manter esas redes actualizadas, as ferramentas non son as culpables, ni móviles ni redes, é como empregamos e como as empregamos, eso sen dúbida. Parece que hai algunhas persoas que non escoitan de todo ben. Ten en conta que a veces hai algún problema individual na recepción. Carlos Castelao di, Facebook é unha rede xeneracional? Totalmente, totalmente xeracional. Eu, por exemplo, tuve en Facebook casi desde o principio que empezou a operar en España, porque eu dou clase nunha universidade norteamericana no seu programa español, son o seu profesor de Historia da Arte Española, e un ano, eu sempre lles pido aos directores e directoras do programa se me podes dar a listaxe do alumnado coas fotografías para recoñecelos. E un ano, un dos directores me dixo, bueno, pero eso podes ver en Facebook. Eu me quedei como se me dixera unha palabra en chinés. Como, what? En donde? Aquí nadie sabía o que era Facebook. Xa se podía acceder dende España, pero estaba como... non estaba todavía como tal, como plataforma. Eu teño dende esa época. E é totalmente xeracional. Hai xente que xa casi non a usa. De feito, di aí Obradoiro percorre tui, a miña filla de 17 anos non ten Facebook e di que é de maiores. Esa é un pouco a idea. Nacho Granero, hola Nacho. Nacho, se non seguides a Nacho Granero en redes sociales, la cultura social, importantísimo. Complemento fundamental para todo o que estamos falando aquí, porque Nacho é das persoas máis especializadas precisamente nesto que estamos a falar, en como as redes sociais funcionan no relato cultural e nas institucións culturais. E nos conta Nacho, onte a Televisión Catalana deu este programa sobre o poder de Facebook e outras redes para manipular as bases políticas. Claro, que Facebook, sobre todo, aí é potentísimo. As administracións galegas ainda están en fase de expansións. Todavía Facebook non chegou a todas partes. Díbenos Nigrán, a día de hoxe, para chegar a xente xove, deberíamos ir a TikTok, non? Pois mira, aí con TikTok teño unha dúbida. Todavía non entendo exactamente como deriva. TikTok, eu, por exemplo, non teño conta de TikTok. Pero sí coñezo xente do mundo da comunicación que ten conta, do mundo da cultura que ten conta. Todavía non sei exactamente como encaixa. Claramente. O de Twitch o vexo máis claro. Concordo con Facebook Live, dice Manu Sánchez, pero sí que é máis accesible para poder facer directos compartindo pantalla. Sí, é super simple. O sea, Facebook, sobre todo, o que buscou foi unha plataforma simple, que vaya totalmente engrasada e que sexa todo moi sinxelo de utilizar. Por iso funciona, sobre todo con xente que está menos acostumada ás tecnoloxías. Pregunta Obradoiro percorre tui. E quen nos ensina a usar esas redes sociais, as que chegan a mocidade como Twitter? Porque é bastante complicado. Proposta, facer curso ou charla online sobre isto. A ver, podemos facer. Eu sempre digo que eu aprendín a usar Twitter de maneira completamente intuitiva. Twitter, por exemplo, agora falaremos de Instagram e Twitter é moi pouco intuitiva, pero ao mesmo tempo é a rede social probablemente que cando xa aprendiches a manexala, e se aprende batallando con ela moito, acabas entendendo moito mellor a súa lógica. Mellor que Instagram, mellor que Facebook, que son tan intuitivas que se non aprendes da maneira que elas queren, ao final te costan bastante. Mentres que Twitter ten un pouco ese punto, que me parece interesante. Tárdase en dominar, pero unha vez que a dominas, é bastante sinxela. Para mí, moito máis que as outras. Iria Guiedi, fala de Tere Jaime todo o que queiras. Para que non os coñeza non hai mellor descubrimento. Bueno, son fantásticos. As dúas cousas, se ve todo, te vemos, vésete a ti a presentación, se apartamos a barra o chat, vésete, vale. Eu estou vendo a presentación a ti tamén, perfecto. Vale. A gran importancia da interacción, é certo, pero como sempre hai excepcións. Coñezo algún perfil institucional que nin tan sequera fan interaccións. Bueno, claro, iso é un problema importante. A confusión de dúas figuras. A confusión do community manager, do xestor de redes, e do creador de contidos, que son cousas completamente diferenciadas. Eu podo vos falar da miña experiencia colaborando co Consello Español de Historia da Arte, do CEA, do Comité Español de Historia da Arte, na que eu non son o community manager do CEA, pero colaboro na creación de contidos. E funciona de perlas. Pasamos nun ano
de 400 seguidores a 3.000, unha cousa así, e con moita interacción. Por qué? Porque o community management, a xestión de redes, implica estar ao día, pero non criar contidos, que é unha cousa diferente. E a creación de contidos é a parte importante. Digamos que ese é o meollo. O meollo é que, se nos queremos interacción en nosas redes, temos que aportar algo. E, evidentemente, isto implica aportar gratuitamente. É dicir, eu, por exemplo, perdón, que lle din o micro, non sei se escoitachedes un castañazo. Eu, por exemplo, teño a fortuna de que me dedico ao sector cultural, pero o que fago nas redes, me refiro, non é o meu traballo. Eu o que fago nas redes o fago desinteresadamente. Eu digo moitas veces, a min, el barroquista, cóstame diñeiro. Xa menos, porque de cando en vez fago algunha charla, algunha conferencia, e, bueno, as charlas en España non se pagan unha cousa, pero, bueno, con esas pelas, pois pago a factura anual do blog, e pago a factura anual do que sexa, non? Que ainda hai algunhas cousas, porque eu teño que ir a algún museo, facer algunha viaxe, estas cousas. Pero, bueno, agora non teño queixa. Durante un ano e pico, evidentemente, costaba diñeiro 100%. É dicir, era todo na columna das débedas. Pero tampouco era un diñeiro tremendo. Pero, se sumamos as horas, evidentemente, hai unhas xornadas laborais aí metidas. Eu o fago dunha maneira completamente desinteresada. E non choro ese tempo, nin moito menos. O considero unha parte do meu perfil profesional. É como un complemento do meu perfil profesional. Porque, como xa se pode ver no mundo anglosaxón, calquera profesión especializada ten que ter a súa derivación en redes. Fixados que no mundo anglosaxón prácticamente todos os docentes, profesoras, profesores, catedráticas, catedráticos, científicas, teñen casi todos conta de Twitter. Porque para eles é moi importante ese perfil público. E xa se considera que forma parte do traballo. Non? E eu ese o vin desde o principio. Non? Para min esa é a clave. Entón, o que fago en el barroquista o fago como aportación miña. Como podería estar, pois eu podería botar as horas nunha ONG ou podería facer isto. E fago isto, se me dá mellor, o mellor que axudar en outras cousas. Entón, eso sí hai que telo en conta. CEOs galegos di, un dos problemas de Facebook é que se trata dun software horroroso, parece un caixón desastre. Sí, é un pouco rústico, é un pouco moi rústico. Leticia Pérez di, como se pode invitar a la interacción en Facebook? Recordo unha vez a Jaime Altozano dicindo que unha das primeiras maneiras é invitar a xente que coñeces, e que non hai outra. Facebook, ata que tes unha base mínima, tes que tirar da xente que está ao teu redor, pedir favores, porfa, compárteme isto, e logo, a partir de aí, a partir de contidos. Normalmente, se ti aportas contidos, a xente resposta. E esa é a clave. Por iso eu sempre aconsello, cando, por exemplo, estuve en algún museo dando algunha charla sobre o uso de redes específico, sempre digo, publicade moitos, xenerade moitos contidos. Así, o día que precisedes axuda, é dicir, o día que teñades algo e necesitedes que se mova, a xente vai respostar, porque vai dicir, en este museo se mollan, aquí curran e me dan un montón de contidos gratis, así que eu voulle facer un rechío a isto que están compartindo. Esa é un pouco a relación mutua, non? Evidentemente non é unha ciencia exacta, haberá xente que, aínda que absorba, o día da verdade non lle vai a facer gracia, e o día da verdade que ti precises, eu que sei, publicitar o teu libro, te dirán que morro cobrando por el libro, non? Hai xente para todo, pero en xeral a xente resposta cando se oferta, cando hai esta relación mutua. Por eso insisto moito nesta idea da rede social. Marta Viana di, hai unha semana puxemos en marcha un curso de cine que era presencial a través de Vimeo, está funcionando ben. Como era de matrícula, vai con contrasinal para acceso. Que chulo, claro. E que ese o rollo, porque non somos conscientes desta cuestión, e que as plataformas como Vimeo ou YouTube permiten acceso con contrasinal a vídeos que non queremos que estean en aberto. Xa logo hai outras plataformas derivadas, hai moitísima xente que se ten medios está facendo a súa propia plataforma de formación para colgar os seus propios vídeos e ter control absoluto sobre eles. Sara Ruballo, la gata verde, que é a historiadora da arte máis importante en redes sociais, con diferencia, eu penso que do mundo da historia da arte a persoa con máis impacto en España é Sara Ruballo. Villarán tamén ten a súa plataforma de vídeos. Hai moita xente que ten esa plataforma de vídeos. Pero podemos utilizar como plataforma de vídeo YouTube, de alguma maneira, vale? Ou Vimeo, o que prefirades. En xeral, YouTube, o seu software é máis potente. Vimeo quedou como un pouquiño a medio camiño, non? O sea que, pero a min gustaba máis Vimeo, pero, bueno, son así un pouco mix. Begoña Colla di, como chamar a interacción? As chamadas a interacción, eu penso que teñen que ser máis motivadoras
que outra cousa. É dicir, aí está un pouco a clave. É unha pregunta difícil de respostar. O importante da chamada a acción é que sexa espontánea. Porque se ti chamas a acción como tal, que o que fan moitísimas veces as institucións, sí, vas ter unha resposta, pero vai ser unha resposta mecánica. No de, sí, veña, retuiteo. Pero se ti compartes un contido, consigues que a xente se interese por el, a xente comparte máis o que lle interesa e o que lle move. Entón, se facemos contidos que sexan atractivos, a interacción vai a chegar. A interacción hai que ter moita paciencia, porque nas diferentes redes sociais funciona de maneiras diversas. Pero bueno, eu sobre todo son un defensor absoluto de chamar a interacción a partir de contido de calidade. Pero hai que ter moita paciencia. Hai que picar moita pedra ata ter unha audiencia mínima. A outra maneira de chamar a interacción é interactuar primeiro, é dicir, introducirse nun núcleo de interaccións. Pero eso só se visualiza claramente en Twitter. Por eso vos digo, e sempre digo, que é a única rede social. É dicir, ti chegas a Twitter, vale, eu que fago? Eu son guía turístico, fantástico. Que fago? Pois empezo a ver outros perfis de guías turísticas de outras partes do Estado, de outros países incluso, xente que traballa no sector turístico, empresas, tal, e empezo a traballar con eles, comparto, e despois dun tempo de observación, vexo o que non hai, e o que non hai é o que eu podo aportar. E a partir de aí xa formo parte do colectivo. Eu, por exemplo, non tería os seguidores que teño en Twitter se non fose por Cipripedia, por Luis Pastor, por Luz Ricone, por Bernini, Caraballo, por toda a xente, por Investigart, que no seu momento eu era un recén chegado a Twitter, eu entrei máis ou menos no círculo, debatía con eles, participaba, falábamos moito, e pouco a pouco fun aprendendo a manexar a rede e tendo xa un círculo social, máis ou menos, por chamarlle así. Esa é a maneira. Claro, que hai que regalo moito, pero é a maneira máis efectiva. De feito, moitas veces, cando xente que se dedica ao SEO de redes ve a miña conta, se sorprenden na cantidad de interacciones netas que teño. Por exemplo, en Twitter, que é unha red na que non hai tantas interaccións como vimos en Facebook. Por qué? Porque os seguidores que eu teño son seguidores reais. É dicir, eu nunca comprei seguidores en ninguna rede, que non sirve para casi nada. Sirve para que te desbloqueen os cacharritos e os xoguetes en Instagram, pero nada máis. E iso significa que a xente que me deu a seguir é xente que estaba interesada en algo que eu fixen. E, evidentemente, aí pode haber moitas desviacións, porque ao mellor hai xente que me sigue por un fío que fixen que foi moi viral, pero o resto do que fago non lles interesa un pimiento. Bueno, eso sempre vai pasar. Pero, en xeral, a xente que me sigue ten interese nas cousas das que eu falo. Esa parte é clave, esa parte é capital. Porque se non temos esa conexión entre os contidos e os seguidores, a interacción vai a ser prácticamente imposible ou vai a ser unha interacción estéril. De acordo? Vexo que está Espido Freire por aí. Bueno, Espido Freire é unha das mellores que temos en España traballando en Instagram desde o mundo cultural. Espido Freire xusto comenta que no caso de TikTok o importante son os directos, non os bailes. Vexo un problema a Twitch. En que categoría entrarías para topar as divulgadoras culturais? Just chatting. Pareceme complicado conseguir visibilidade se non tes unha base de seguidores en outras redes desde que as poidas publicitar. Totalmente de acordo. Por eso, cando me falan, ou no meu curso de redes sociais, cando falo disto, sempre digo, nunca fagades unha iniciativa cultural dunha sola rede. Nunca. E sempre que unha das vosas redes sexa Twitter ou Instagram, pero preferiblemente Twitter. Porque precisas relación cruzada entre as redes. Pasa con YouTube, pasa moitísimo. É dicir, como posicionas os teus vídeos ou a túa canle de YouTube se non tes seguidores? Que fas? De onde os sacas? En Instagram pasa tamén bastante. Twitter é a que permite conectar con máis xente. E por iso, a partir de Twitter, podes ir buscando nas outras. Pero, evidentemente, tens que ter unha relación equilibrada, e ter en conta en cal eres máis forte. Eu, por exemplo, son máis forte en Twitter. En Instagram agora xa teño unha presencia digna. Estou nos 9.000 seguidores, que en Instagram é bastante. Pero son dúas redes que hai que regar moitísimo. Sen embargo, por exemplo, en YouTube fai 10 meses que non subo vídeo a canle del Barroquista e segue gañando seguidores constantemente. Por que gaña seguidores unha canle que non ten actividade en 10 meses? Gaña seguidores porque teño moita actividade nas outras redes. Entón me buscan tamén en YouTube. É así de sinxelo. Totalmente de acordo en unha das claves é a naturalidade. O problema é que ás veces non é doado accelo dentro dun perfil institucional. Dous exemplos. Museo de Cádiz. En Twitter veredes que os perfiles institucionales poden ser moi frescos, moi frescos. É un exemplo que para min é obvio. @policía. Eu sempre me pregunto, se a policía podía ter o community manager que tiñan, como non vai a poder unha institución cultural? Porque se me ocorren moi pouquiñas cousas máis serias que o perfil institucional da policía.
E o perfil institucional da policía durante moito tempo foi punteiro en toda Europa pola súa xestión de redes, sobre todo de Twitter. Era tremendamente desenfadado o perfil da policía. O sea, que se a policía pode, as institucións culturais poden. É un erro compartir o mesmo contido en todas as redes? Erro grave, gravísimo. Hai que facer cousas específicas para cada rede aproveitando as vantaxes que esa rede nos oferta, porque senón estaremos perdendo prácticamente todo. E, ademais, o refrito se penaliza moitísimo, moitísimo, moitísimo. Instagram e Facebook son máis ou menos compatibles, aínda que non de todo. Twitter non sirve para reciclar prácticamente nada. Eu nunca reciclaría cousas de ninguna rede, pero particularmente ningún para Twitter. Contas públicas ou contas privadas, di Fernando Carballal. Eu aí xa depende de onde queras chegar. Eu as teño todas públicas. Todas. Podes facer unha conta privada de YouTube, por exemplo, se te queres adicar especificamente a unha cousa. Ou podes facer unha conta privada de Twitter se queres comunicar algo por Twitter, pero non queres que chegue a todo o mundo. Porque ao final eso se podría facer. Por exemplo, imaginadevos facer en tweets unha visita guiada a un lugar e poder mandala como que manda unha guía en texto. Podela ter subida a un perfil. Igual que hai xente que utiliza un Instagram pechado como mood board para fotografía, para profesionais do audiovisual, da imaxe, da moda, e teñen unha conta de Instagram, pero está pechada, é privada, e só deixan acceder a xente con motivos profesionais. Aí xa depende do que nos precisemos en cada caso, de acordo? Adrián Blanco di, falaba que algún museo nin tan sequera chía, non? É que hai moitos que non chían, non rechían, o cal é un problema. E se non respostan máis que respostas técnicas de tipo abrimos ás 10, mañá pechamos que é festivo, temos un problema. Como transformar tempo invertido nas redes sociais en euros? A norma habitual é segundo dedicado e diñeiro perdido. Claro, temos que cambiar moitísimo o chip. Por eso digo que hai que utilizalas de maneira natural. É dicir, temos que ter en conta que para chegar a monetizar a actividade en redes, temos que ser literalmente influencers. A maioría da xente non pode. Entón, claro, é moi complicado plantexalo dende o punto de vista de rendabilizar claramente o tempo invertido nas redes. O que temos é que invertir tempo nas redes de maneira natural, aclimatarnos a elas, facer vida nelas, porque iso nos vai a supoñer un espaldarazo, aínda que non o pareza. Eu, por exemplo, vos podo poñer un exemplo real. Eu coñezo moita xente no sector da restauración de obras de arte. E unhas amigas, moi amigas, que quero moito ademais, me decían que a eles se está contactando moita xente porque teñen perfil en Twitter. E tampouco están todo o día no Twitter, pero están en Twitter e participan nos debates sobre cuestións de restauración. Entón, hai xente que cando ten que pensar nun equipo de restauración pensa nelas e pensa en outras empresas que están presentes nas redes e non nas moitas que non o están, simplemente porque están participando do debate. Entón, é un pouco esa idea. A idea máis que coller as redes como vamos a intentar sacarlle todo o zume para ver o que podo facer publicitariamente é entrar nelas de maneira natural, vivir nelas de maneira natural e pouco a pouco iso vai a ir xerando, con paciencia, isto é moi importante, un retorno. Eu investiguei, di Manu Sánchez, eu investiguei un pouco sobre Twitch e parecía orientado a gamers de momento. Hai de todo, pero sí. A ver, está orientado a gamers, claramente, Twitch. Pero, por exemplo, están os vídeos de Bob Ross. Non sei se sabedes quen é Bob Ross. Este pintor que tiña un programa de pintura moi coñecido, hai moitos memes sobre él. Todos os vídeos de Bob Ross están en Twitch. Supoño que hai un bot que os vai subindo cíclicamente. Non hai moita cultura, pero Twitch é fantástico para hacer directos. O sea, que poderíamos facer un directo cultural, poderíamos facer incluso un seminario, unhas conferencias por Twitch. Ninguén o evita como tal. Outra cousa é que non teñamos un público específico para iso, pero como plataforma nos pode servir. Xa acabas de comentar o tema do barroquista, Iria Guía di Manu Sánchez, así pero cada vez hai máis perfis fora dos videoxogos, por exemplo, debuxantes. Eso é certo, porque Luis Pastor sempre coñece Isaac Sánchez, xa coñecido por YouTube, Loulogio, é certo, hai moitos artistas que fan cousas ali. Creo que os debuxantes foron os primeiros fora do videoxogo en entrar en Twitch. Eu tamén o teño entendido. Eu teño estudos de turismo, teñen algo que ver coa miña formación. Depende da orientación que lle queramos dar. Agora mesmo me falta contexto para esa pregunta. Si somos un establecemento hoteleiro, que contido tratamos? Ademais dos servizos que ofrecemos, falamos sobre o noso municipio ou comarca. Como facemos para ser interesantes? Algún consello? Iso é moi interesante. Se poden xerar contidos da contorna, como dis ben. Non? É dicir, a idea de que temos nós, que podes visitar. Non só falar de que servicios temos, que tamén pode ser interesante a longo plazo, senón conectarnos un pouco coa idea de crear contorna, porque hai moitos lugares que non son coñecidos como tal, e ao final, se non estamos sempre esclavizados polo que sae nos medios de comunicación,
Se conseguimos ter un perfil propio, podemos conseguir moitísima interacción desde ese punto de vista. Por exemplo, no mundillo do Twitter cultural hai moitísima xente que ten empresas do sector turístico e participan e un día fan, pois, vou facer un fío sobre o patrimonio da miña comarca, vou facer un fío sobre cousas interesantes ou este artista que naceu no meu pobo. E ao final iso acaba xerando contidos, porque se xeramos contidos que xeren ao redor do noso, vamos a ir creando valor engadido. Pensade que esta é a clave é o valor engadido. E as redes nos permiten aportar valor engadido ao noso produto, sexa cal sexa. Evidentemente, pode nos parecer máis fácil para unha guía que para unha persoa que é propietaria dun establecemento de hostelería, pero hainos, e que son moi potentes. Hai importantes cociñeiros, por exemplo, de España, que son moi activos nas redes, e a súa actividade nas redes, que ninguén teña dúbida, lles fixo moito máis populares. Pero penso que todo o mundo coñece algúns, ou se lle poden abrir a mente a algúns deses cociñeiros e cociñeiras que por ter unha presencia moi forte nas redes sociais agora están entre os máis coñecidos. Evidentemente, é un caso extremo, pero se vamos creando, si somos visibles e se nos pode recoñecer, isto xa é un paso. Por outro lado, o que digo de manter un perfil humano, respostar, ter sentido do humor, non ser encorsetados, participar das conversas, eso serve tamén para un establecemento hoteleiro, de hostelería ou de calquera tipo. É dicir, non solamente decir, cambiamos o menú, mañá temos menú novo, vamos a celebrar a festa da lamprea, senón que o demais, si podemos respostar, participar, entrar nos diferentes círculos sociais e aportar neses círculos, vamos a ser cada vez máis presentes. E se creará esa especie de efecto secundario. Que ocorre? É difícil de medir. É dicir, levo un ano e medio en Twitter e gañei todos estos clientes novos gracias a iso. Iso é moi complicado de medir. Non existen hai ferramentas para iso, pero eu desconfío de prácticamente todas. Di Fundación Pazo de Mos, eu levo un rato sen escoitar. Penso que a maioría da xente sí que me escoita. Vexo aí varios guías. LinkedIn, dice Cilia García. Eu LinkedIn o utilizo solamente como currículum colgado. É dicir, non o teño moi actualizado, de feito, últimamente, pero para min LinkedIn é útil solo para iso. Non o vexo casi nin como rede social, aínda que o pretende, non? Para mí LinkedIn é un lugar no que eu podo ter o meu currículum colgado, calquera persona que quera saber quen son, conseguir unha foto miña ou se teñen que escribir un artigo e queren buscar información, está aí colgado. Un currículum que eu poida controlar, non? Porque eres ti quen escribe en LinkedIn. Sobre a monetización en redes, pensades que é imposible que sexa directa, pero a vosa presenza, o voso coñecemento colgado nas redes fará que teñades contactos e proxectos profesionais. Eso é tal cual. É exactamente o que di Nacho Granero. Claro, é que non lera que eras ti, Nacho. É tal cual. É dicir, a presencia en redes é moi importante. Vedeo como un escaparate, vedeo como un cartaz. É moito máis rendible, porque se queredes poñer cartaces do vosso establecemento, vades gastar diñeiro. Pero en abrir un Twitter e participar activamente en Twitter ou en Instagram, vades a gastar o tempo que gastedes. Pero xa está. Se vos divertides, se aprendedes, se interactuades, ese tempo vos vai a compensar completamente. Podes compartir referencias de manuais ou tutoriais para aprender a usar as diferentes redes, di Gema Martínez Seara. Non me gusta ningún, compartiría, pero todavía non atopei ningún, de verdade, que me convenza de xestión de redes, porque todos os vexo tremendamente, ou ben, bueno, se queres compartir unha story, tes que darlle aquí, que eso a maioría da xente non o necesita porque son moi intuitivas, ou ben o típico que podes encontrar en internet, que non confío moito niso, en plan, 10 trucos para potenciar o teu perfil de Instagram. Casi ningún me coincide. Hai cousas que a xente fai, por exemplo, que non teñen sentido, pero que a xente as fai porque están colgadas en rede ou a dignos manuais, como, por exemplo, o follow and follow, follow and unfollow. Hai páxinas web que che din a que contas tes que seguir, teóricamente, para que eso axilice o número de seguidores que tes. Igual funciona, pero vas a conseguir seguidores completamente artificiais. E os seguidores sintéticos non sirven de nada ao final, porque son mecánicos. Os bots non sirven de nada. O que te sirve son seguidores que atendan o que fas. Ainda que teñas 100, si tes 100 personas que atenden o que fas, é un tesouro. ¿Cales son, según tu criterio, los mejores horarios para colgar las publicaciones? Di Pedro. Eso depende mucho del perfil. Hay una plataforma que se llama Audience, que es de pago, pero tiene una parte gratuita, que te hace un informe sobre las mejores horas según tu perfil. Yo, por ejemplo, que tengo muchos seguidores en América Latina, siempre lo hago por las tardes. Yo, en general, huyo de las mañanas, bastante. Las mañanas son para algún retweet, para alguna cosa. Yo soy más de tarde, tarde-noche, a partir de las 8, de las 9, porque además eso significa que desde las 7 de la tarde ya puedo pillar a la gente que está en América Latina. Entonces, eso para mí es importante.
Pero insisto, eso depende mucho del segmento de seguidores que tengas. Dice Cecilia García, eu fixen hoxe un curso en Twitch, moi guai, non o tiña feito nunca. Despois vou vos poñer un exemplo diso. Xa estamos chegando ao final e así volvo a saltar a presentación. A min gustame para interactuar tamén o Discord, unha especie de foro, pero ten perfil máis de gamers. Si, tamén está Reddit. Hai moitos perfiles, non? Confieso que de las redes sociales me echa un poco para atrás el tiempo que absorben. Soy usuario de Facebook y desde hace poco de Instagram para un propósito profesional. ¿Cómo regularse para que no se dé la paradoja de que estamos más tiempo dedicados a mover contenidos en redes que realmente a generarlos? Soy guía en el camino, ilustrador freelance, dice Emanuel Pierobón. Pues mira, eso sí es muy complicado. Yo conozco gente que incluso tiene temporizadores en el móvil, pero sobre todo yo intentaría incorporarlo de la manera más natural posible. También te digo, Facebook e Instagram son dos redes particularmente absorbentes. Twitter, para mí, es más fácil de desconectar y pasar a otra cosa. Aunque entiendo que por el perfil que me estás diciendo, Instagram es muy valiosa para ti. De hecho, siendo ilustrador y guía en el camino, yo es que veo, hay una combinación fabulosa para contenidos, para un montón de cosas. O sea, de verdad. O sea, yo que soy muy malo dibujando, ojalá supiera dibujar mucho mejor, yo le sacaría muchísimo partido a esa combinación entre ilustración, Camino de Santiago. Evidentemente, muchas veces va a implicar hacer contenido gratuito, ¿vale? Pero me dice ahora Cecilia García que no se escucha. Cuidado porque algunas personas igual perdéis el audio. Igual saliendo y volviendo a entrar, es posible. Vale, veo que me escucháis. Digo, a veces eso implica compartir contenidos gratuitos, pero si te grabas en un directo sobre tu trabajo y enseñas, pues mira, estoy ilustrando un tramo del camino y haces esa relación, va a tener muchísimo interés, porque cada vez hay más gente interesada en ver cómo hacer las cosas, cómo se hacen las cosas, cómo funcionan las cosas por dentro. Los directos de gente dibujando, los directos de gente cocinando. Está todo el mundo esta cuarentena viendo a gente cocinar todo el tiempo. O sea que al final, y pone Adrián Blanco un ejemplo que es muy bueno, Desatranques Jaén. Es un ejemplo perfecto de cómo una empresa puede convertirse en líder de su sector simplemente por su manejo de redes sociales. Porque ahora todo el mundo, la empresa más conocida de desatranques de España es Desatranques Jaén. O sea, es impresionante. Veo ahí algunas preguntas. Redes sociales colaborativas. Eu as vexo en principio bastante ben. O problema das redes sociales colaborativas é o equilibrio da colaboración, vale? Que non sempre é bo. Pero, bueno, vamos a volver un momento. Me quedo aí cunha pregunta que pon Susovila. Volvemos un momento á presentación porque temos dúas redes sociais por revisar e se non se nos pasa, vale? Vou lanzar dende aquí. Estábamos... Epa, bueno, pues non quixo. Esperad un momentiño porque vamos a lanzar dende aquí. Debería funcionar. Non quere. É que este... Desde a diapositiva actual. Perfecto, aí o temos. Instagram. Instagram é unha rede social que naceu coa idea de ser moi intuitiva. De feito, se vos fixades, non hai prácticamente diferencia entre como funciona Instagram e como funciona a propia plataforma de fotos de calquera teléfono móvil. É como ter as fotos do noso móvil colgadas. Ao principio, Instagram funcionaba solo en tempo real. Logo se deron de conta de que non tiña sentido. Instagram solo permitía subir fotografías que foran tomadas nas últimas horas. O que facía moita xente era trampear a data para poder subir fotos. Entón, agora Instagram nos deixa xa subir desde fai moito tempo calquera foto que estea no teléfono. Aí vos ensino o meu perfil de Instagram, de acordo? Está no directo Espido Freire. Se queredes ver un exemplo de como traballar dende Instagram a cultura, Espido Freire, referencia absoluta. De feito, vai a salir na presentación. Está por aquí un exemplo seu. Instagram, ao principio, funcionaba sobre todo para isto, non? Para poñer fotos e punto. Poñer fotos e punto pode ser moi valioso, vale? E despois veredes exemplos. Exemplos, ademais, un concretamente que é de sector turístico. Pero se quedaba como moi coxo, porque non deixaba de ser unha galería de imaxes. A galería de imaxes máis potente do mundo, posiblemente, Instagram hoxe en día. Porque, ademais, permite, a través das etiquetas, co cancelo, buscar contidos en moitas partes do mundo. Pero, pouco a pouco, se foi vendo que isto se quedaba un pouquiño pequeno. Aínda así, un exemplo de como as fotos poden ser útiles por sí mesmas o tedes neste perfil. Art History Women, que é un dos meus perfiles favoritos de Instagram. O que fai este perfil é compartir cada certo tempo, nin sequera todos os días. Vedes que só ten 385 publicacións, que non é moito, e ten casi 70.000 seguidores, que é unha barbaridade. O que fai ese perfil é, de cando en vez,
subir unha foto dunha obra de arte dunha muller artista. Esa é a única premisa. E, eso sí, poñer toda a información. É dicir, cousas importantes. Unha foto de calidade, todas as fotos que suben son moi boas, que eso xa ten moito mérito, porque non sempre son fáciles de atopar. Poñer os datos correctos da obra, de quen é este cadro, onde está, a data, e xa está. Por que isto é útil? Porque moitísima xente o que quere é coñecer mulleres artistas. Porque di, eu non coñezo mulleres artistas. Bueno, pois te das de alta neste perfil, sigues a este perfil, e este perfil, cada certo tempo, te dá unha pequena pílula dunha muller artista. E ti, a partir desa publicación, coas propias etiquetas, Leonora Carrington. Ti pulsas Leonora Carrington e ves todas as fotos de obras de Leonora Carrington que están na rede. Lygia Clark, pois pulsas na etiqueta e ves todas as obras. Ao final sirve como un recomendador de artistas. E como tal é potentísimo. De feito, hai moitas institucións que se dedican a feminismo e arte ou arte de mulleres que están en Instagram, porque funciona superpotente. O exemplo que vos poño do sector cultural turístico, que é esta páxina, Beni Culturali 3.0. É unha páxina italiana de foto e vídeo, sobre todo foto, de patrimonio cultural italiano. As fotos son espectaculares. Fixadevos, esta foto de aquí, do Teatro de Lecce, con máis de 7.000 likes. Unha auténtica barbaridade. E, de feito, vexo por aí un me gusta dunha institución galega, o Museo das Peregrinacións de Santiago, porque este é o logo do Museo das Peregrinacións, indubidablemente. Fixadevos que o que fan é simplemente crear atractivo. Sei que hai moitos concellos que fan isto nas súas concellerías de cultura ou de patrimonio, pero a idea é entrar na cultura visual do Instagram e aportar. Unha característica de todas as fotos que podes ver nesta páxina de Beni Culturali 3.0 é que todas son fotazas. Son uns fotones impresionantes. E serven para descubrir lugares. A xente que ten ese feed vai vendo. Evidentemente é como moi masivo, pero isto non deixa de ser publicidade turística. É dicir, prácticamente todas as fotos se ve claramente a súa intención de publicidade turística, pero son fotos de moita calidade. Así que ao mesmo tempo que descubrimos os lugares, podemos decir, ostras, mira, esta é a cuarta, a quinta, a sexta vez que vexo fotos de Lecce, ou que vexo fotos de Verona, ou que vexo fotos da Puglia, e nunca estiven. Pois parece que é superbonito, vou ir. Este tipo de contidos tamén os podemos crear desde o punto de vista dun establecemento hoteleiro, dunha empresa de hostelería, que o que fai é xerar valor engadido na súa contorna, para que alguén diga, ostras, pois mira, resulta que hai un pobo que se chama Ponte Caldelas que é superbonito, eu nunca estive en Ponte Caldelas, pois vou ir a Ponte Caldelas, porque as fotos que suben son moi chulas. A grande ferramenta en realidade de Instagram son os stories e, sobre todo, os directos. Ao principio se utilizaban estas historias de Instagram sobre todo para contidos como que vedes aí. Ese tipo de contidos dan moitísimo curro. Moitísimo curro. Sobre todo, moita xente descarga plataformas de edición. Eu teño un par. As uso moi rara vez ao final. Pero, sobre todo, o interesante é a plataforma de Instagram Televisión, que tedes o logo aí á dereita, encima do de Instagram. Ese é un exemplo do meu propio canle de Instagram Televisión. Instagram Televisión son vídeos que co teléfono móvil na man podemos facer directamente en vertical e podemos falar do que queiramos. Eu non empecé a facer Instagram Televisión ata que tiven claro para que usala. E se me ocurriu falar de libros. Chamolles os barrolibros e, como podedes ver, algúns deles teñen, bueno, todos pasan das 1000 reproduccións, teño 24 barrolibros subidos, nalgúns falo desde aquí de catálogos de museos, de libros específicos de algunha temática. Pero, por exemplo, este que tedes aquí do Códice Calistino ten 5000 reproduccións. Fíxeno en colaboración coa Biblioteca da Universidade de Santiago de Compostela, fun a Biblioteca Xeral, prestaronme o facsímil do Códice Calistino, e 5000 reproduccións para un vídeo de Instagram Televisión dunha persona como a min, que non tiña casi seguidores nesa época, é moitísimo. Tamén é certo que recibiu un empuxón importante porque Jaime Altozano o compartiu. Entón, claro, desde que o compartiu Jaime Altozano, subiron 2000 e pico reproduccións. Non vos podedes facer unha idea do que significa eso, non? É un empurrón bastante importante. Por iso insisto tanto na interacción. É moi difícil ir á guerra solo nas redes sociais. Temos que facer a guerra con todo a favor da xente que está ao noso redor, porque a interacción das demais persoas é o máis importante. Museos e institucións que fan directos constantemente. A referencia absoluta é o Museo do Prado, pero cun teléfono móvil e unha conexión a internet mínimamente decente podemos facer un vídeo dende calquera parte do mundo. Podemos gravar un trozo da nosa visita guiada. Mira, son guía turística. Vou facer unha visita guiada, vou vos gravar unha parte, vou na deixar no Instagram. Igual non todo, porque me interesa que me contratedes. Pero esa pildoriña vai facer
que a xente diga, que chulo, me gusta, interesante, pois se vou a este sitio, vou contratar a esta persona que me consta que é boa ou que me mola o que fai. Músicos, artistas, o caso de Juan Floristán é moi potente, porque Juan Pérez Floristán, aínda que o que vedes aí o seu aviso en Twitter, está dando nesta cuarentena concertos desde a súa casa, tocando piano. O primeiro foi a Apasionata de Beethoven, xa tocou outras pezas. Para ele unha maneira pois de non perder un pouco tamén a tensión de concerto, porque leva un mes e pico sin dar concertos, centos e centos de persoas ven eses directos. Interesantísimo, non sei se todavía sigue por aí Espido. Espido Freire está facendo todos os días a hora de comer directos ás 3:30. Se comedes pronto como a nós, pois o colledes xusto despois. A semana pasada estivo con Paula Iwasaki, estiven eu dando a lata tamén nun deses directos, falando con diferentes personas de diferentes áreas da cultura, para ver a situación cultural, para debatir, para discutir, ese tipo de reunións profesionais. Non deixa de ser como un seminario a dous no que 100 persoas, 200, 300 persoas poden asistir. Eu tamén participei en directos dese tipo. Aí tedes, por exemplo, a esquerda o que fixe con Egeria Voices, que é un grupo fantástico de música antiga no que falamos do Códice Calistino, cantamos, chegamos a ter nun determinado momento do directo 200 e pico persoas pendentes, que moitísimo. A dereita, un directo que fixen con Luis Pastor, el desde Luxemburgo, no que falamos dos nosos artistas, dos que pensábamos que eran os artistas máis importantes da historia da arte. A xente escoita, entra, aprende, se xenera contido e se xera movimiento. Pensade que sin ese movimento intelectual é moi difícil encher de contido moitos produtos culturais. Ao final, a xente vai a ver as exposicións, os concertos, vai a visitar os monumentos, vai a visitar lugares porque hai un interés detrás. A ninguén se lle ocurre de repente dun día para outro visitar Santiago de Compostela. Se visita Santiago de Compostela porque hai unha xeración de produto detrás. Esa xeración de produto se pode facer con todas estas maneiras. Incluso, para que vexades un exemplo extremo, eso que vedes aí é un directo que fixen outro día da miña biblioteca, desta que está aquí detrás. É dicir, collín o móvil, o vedes aí, o puxen na empuñadura, e fixen un directo de casi 2 horas ensinándolle a 200 personas a miña biblioteca, os meus libros. Mira, eu teño este libro, este me mola moito porque non sei que, este non me mola tanto porque non sei canto. Como se fan as cousas, explicade como se fan as cousas, guías turísticas, guías turísticos, directos sobre como se prepara unha visita, como teño que facer unha visita, cal é o proceso de preparación. Desde o punto de vista didáctico e pedagóxico, valiosísimo. En calquera escola de turismo poden decir, ostras, mira, no YouTube desta guía galega explica como montar unha visita tu guiada. Botadelle un ollo porque é moi interesante. E, ademais, serve para valorizar os nosos oficios e as nosas profesións. Fixadevos que hoxe en día, por exemplo, a gastronomía, o oficio de cociñeira e cociñeiro, é un oficio moi valorado socialmente, pero non o era fai anos. Por que agora o é? Porque levamos moitos anos nos que os cociñeiros e cociñeiras están na televisión, están nos medios, están agora nas redes, explican o que fan. Temos que explicar o que facemos. Profesionais do turismo, profesionais da hostelería, explicar o que facemos. Algo tan simple como iso xenera valoración, porque moita xente pensa, eu pensei que ser historiador da arte era chapar moito na carreira e xa está, non? E cando ven que eu teño 3.000 e pico libros na casa, din, carai. Claro, é que todo isto forma parte tamén da miña profesión. Mercar eses libros, consultalos, traballar con eles. E igual que pasa conmigo, pasa con todas as demais profesións. Así que esa xeración de valor é moi importante. Deixamos para o final, tamén o deixei así a propósito, a miña red social predilecta, a que, como vos dicía ao principio, para min é a única rede social como tal, que é Twitter. Porque en Twitter nós non dependemos do noso perfil, senón que cada chío que lanzamos queda no aire e a xente que se interesa se engancha del. E a partir de aí se texe verdadeiramente esa rede social. Eu actualmente, vou facer agora 5 anos en Twitter, pero son activos sobre todo onde fai 2 e medio nada máis. En 2 anos e medio cheguei a unha cifra de seguidores que a mí me parece surrealista, vos lo digo sinceramente, a cantidad de seguidores que teño, sobre todo falando desas 3 cousas, arte, museos e patrimonio cultural. Por que cheguei a esa cifra? Sobre todo por 2 razóns. Porque falei moito de actualidade da maneira máis clara posible e porque expliquei moito os interiores da miña profesión. E a xente, a través do meu perfil, entende como traballa unha persona que se dedica á historia da arte. E cal é o meu día a día. E digo, estou lendo este libro, a ver se vos mola. Mira, pasa non sei que en tal museo de Francia. A Gioconda non a limpian. Evidentemente, tamén foi moi importante para ese crecemento de seguidores, esa interacción, estar moi pendente a cousas de actualidade. Para que vexades cousas que se poden facer en Twitter, vos trouxen algúns exemplos.
Este, para min, é un exemplo, despois do fío de Manuel Bartual, que non o trouxen porque penso que é suficientemente famoso, isto é o máis bonito que eu vin en Twitter. Modesto García, que é guionista, escritor, creou esta idea de crímenes ilustrados. Isto é cultura pura e dura pensada para Twitter. Hai unha habitación, como vedes, hai un crime e temos que desentrañar ese crime a través de tweets, de chíos. Fixadevos a cantidade de compartidos, máis casi 25.000 persoas rechiaron isto. Moitísimas participaron. Para buscar pistas, entramos en contas secundarias, abrir o armario, mirar no ordenador, unha auténtica maravilla. Fixadevos, o único que fixo Modesto, que non é pouco, é moitísimo, é coller os seus talentos, os talentos tamén da ilustración, ilustrado por Javi de Castro, xa o pon aí ao lado, unilos, é dicir, vamos a facer algo especificamente pensado para Twitter. Claro, isto que vos ensino aquí é a élite, Isto é o top. Xa vos digo que para min é o mellor que vin en Twitter nunca en fala hispana. Me parece o máis original, o mellor axeitado ao formato. Espido, a lectura da peste. Espido Freire está orientando lecturas colectivas de obras literarias importantes durante este confinamento. A primeira, creo que foi A peste de Camus. Claro, moi axeitada para este momento que estamos a vivir. E a xente participa, a xente fala. Por que non nos vosos perfiles de redes sociais ou nos vosos perfiles de Twitter podes falar de un libro que está ambientado xusto na Ribeira Sacra? Eu que teño un establecemento de turismo rural na Ribeira Sacra. Isto é xerar valor tamén. E ao final poderemos engancharnos tamén con persoas do mundo da cultura. Porque igual, esa muller, ese home que escribiu un libro sobre a zona na que eu teño o meu establecemento, igual participa un día das nosas actividades, pero non de boas a primeiras, non o día cero que nos acabamos de facer Twitter, pero sí co paso do tempo. Unha das experiencias máis brutales que eu vin en Twitter, xa vos digo, Jaime Altozano para min é a referencia absoluta. Jaime Altozano, en decembro de 2017, fixadevos a vantaxe que nos leva Jaime Altozano, nos leva 3 anos de vantaxe, chiou en directo unha ópera completa do Teatro Real. Logo, o ano seguinte, en 2018, que é o que vetedes á esquerda, xa fixe un vídeo sobre unha ópera do Teatro Real e despois chiou unha en directo. É dicir, que ti podías ver na televisión La Bohème, e despois o ano seguinte Lucia di Lammermoor, e estar co móvil mentres veías a ópera, e no móvil Jaime Altozano te iba explicando todo o que iba pasando na ópera, todo, durante as 3 horas de ópera. Pon por aí, mientras afinan y calientan van tocando cosas random y una trompa ha tocado el tema de Luke. Recordatorio antes de empezar la ópera. El prota es Rodolfo, escritor, su amigo Marcelo, pintor, y los otros 2 amigos son Shaunar, el músico, y Colín, el filósofo. Lo primero que vais a oír según empiece la ópera será el tema de los bohemios, el tema de estos 4 amigos. Explicou toda unha ópera en Twitter. Isto se pode facer con calquera cousa, como veredes. Aquí tedes posiblemente exemplos meus xa, exemplos dos contidos que máis se compartiron. Cousas de actualidade, as inundacións en Venecia, o incendio de Notre Dame, prácticamente en tempo real, e, sobre todo, explicándolle a xente por que é grave. É dicir, por que é grave o incendio de Notre Dame, pero tamén por que non caeu a catedral, por que foron graves as inundacións de Venecia, moito máis graves que o incendio de Notre Dame, aínda que a xente non o vira. Explicar a realidade nosa. É dicir, un profesional do patrimonio sabe isto. O importante é explicalo. Igual que un profesional do turismo, un profesional da cultura. Hai moitísimos perfiles hoxe en día en redes sociais de guías turísticos, empresas de turismo, que falan moito de turismo, da masificación turística, da necesidade de buscar un turismo máis sostible. Son temas de actualidade que prácticamente todos os días se está a falar deles en redes sociais. Aquí tedes outro exemplo, moi semellante ao que fixo Jaime. Eu o fago con museos. Neste caso, o fixen desde a casa, o fixen fai 2 días, a Gemäldegalerie de Berlín, comendeina enteira, visitei prácticamente todo o museo, bueno, as pezas máis importantes dende a casa, pero no seu momento fixen en directo esta sobre a National Gallery de Londres. Foron case 13 horas tuiteando durante 2 días, collendo o teléfono, as fotos que tiña da National Gallery de Londres e facendo un percorrido íntegro por todos os cadros importantes da National Gallery. Fixadevos que ten 1.600 rechíos, e un rechío que foi moi especial. A propia National Gallery de Londres me rechiou este fío, facendo un comentario moi xeneroso comigo, co meu traballo. O sea que, ao final, aínda que o faz desinteresadamente, evidentemente, ten un impacto. Fíos meus nos que explico cousas moi concretas. Que relación ten Rembrandt coa fotografía? Pois este fío que vedes aquí, no que explicaba como funciona o triángulo de Rembrandt, que non deixa de ser un patrón de iluminación que calquera fotógrafo pode entender, tuvo moitísimo éxito. Pensade que isto tamén é importante. Como digo, insisto outra vez, xa vos lo dixen antes, aspectos profesionais das vosas profesións, compartídeos, explicade como é o voso día a día, porque iso xenera
un intercambio humano que vai a facer que a xente se interese máis polo que facemos. Unha lista de reproducción, isto foi un currazo, unha lista de reproducción de 21 horas en Spotify, o fixen na miña conta Spotify, a compartín 21 horas intentando resumir na medida do posible a historia da música occidental, da música clásica occidental. Despois estou facendo un fío que todavía non rematei, onde estou comentando todas as pezas, as 21, pouquiño a pouco, que leva bastante. Ou, mesmo, apelando directamente a xente. Antes me dicíades como fomentar a participación, o interese. Crees que non te gusta Rubens? Hai moitísima xente que pensa que non lle gusta Rubens. Pois vamos a ver por qué Rubens es un crack, ¿no? Vamos a ver qué ten Rubens de especial. ¿Qué vemos os que nos gusta Rubens en Rubens? Para que a xente que non lle gusta Rubens pode decir, pois mira, me parece guai eso, sigue sin gustarme, pero agora xa entendo un poquinho máis. Fixados que sempre a idea é de explicar as cousas desde dentro, desde a nosa experiencia personal. E o último exemplo que vos traio, que fixen precisamente con Néstor Marqués en Antigua Roma al Día, fixemos un directo falando sobre mundo romano, el arqueólogo e o historiador da arte. Fixadevos o número de espectadores. É certo que moitos espectadores entran e salen ou non se quedan, pero 24.000 espectadores nun directo no que falan un arqueólogo e un historiador da arte sobre a antiga Roma é unha pasada. É unha pasada. O fixemos a través de Zoom e, evidentemente, a través de Periscope, que aí tedes os logos. Por último, o último exemplo, é verdade, que puxen este que é o máis recente. Antes non sei quen decía no chat, din unha clase por Twitter. Eu estou participando nesta iniciativa que está sendo super enriquecedora. Estamos a facer as clases prácticas dunha asignatura da Universidade de Málaga. Eu colaboro, neste caso, co Centro Pompidou de Málaga, coa Casa Natal de Picasso e coa profesora María Agus e con Carlos da Casa Natal en facer as prácticas desa asignatura en Twitter. De maneira que cada martes propoñemos un tema. Mañá martes habrá un tema novo, por se o queredes ver en Twitter, Picasso en cuarentena, e así podes atopalo. E ese tema é respostado polos alumnos e alumnas da asignatura, nos, a profesora e os dous participantes que estamos aí como animadores, sacamos temas, facemos preguntas, plantexamos dúbidas, é dicir, unha verdadeira interacción. Facemos o mesmo que poderíamos facer en clase, pero facemos en Twitter e así se pode incorporar milleiros de personas. Hai milleiros de personas que están seguindo esta iniciativa, aínda que non sexan estudiantes universitarios, e así aprenden sobre Picasso. En resumidas contas, todas as redes sociais son ferramentas. Eu falei das 4 máis aceptadas ou generalizadas, pero podedes escoller calquera os podcast, que son valiosísimos. Hai de Spreaker, iBooks, SoundCloud. Calquera plataforma é susceptible de ter un uso cultural, que, ademais, a partir dos contidos que creemos, sexa nutritivo desde o punto de vista profesional. O único é intentar salir da idea de que Twitter solo sirve para pelearse, falar de política e de deporte, Facebook solo sirve para enfadarse e trolear, e Instagram solo sirve para posturear as fotos das vacacións, porque sirven para moitísimo máis. Se rompemos con esa idea e entendemos que o importante é a presencia, a nosa presencia, funcionará. Pechamos aquí a presentación dunha maneira axeitada para falar de redes sociais e vou a ver que quedaron cousiñas no tinteiro, de acordo? Quedaron seguramente algunhas preguntas. Non me salto ningunha, vale? Creo que todavía estamos en directo. Di Adrián, non abras a caixa de Pandora, Suso. Iba xusto a esa pregunta de Suso Vila. Móllate e fala do papel dos museos galegos nas redes sociais, máxime nestes tempos. Eu penso que nestes tempos os museos galegos, como os da maioría de Europa, e tamén as universidades, se tuveron que poñer as pilas a moita velocidade. Eu, por exemplo, estou participando na propia estrategia de redes do meu museo, no que eu traballo. Estamos traballando moitísimo, pero claro, de repente estamos traballando nun campo no que non tiñamos previsto traballar neste campo. Está collendo a todo o mundo como co paso cambiado. Eu teño a vantaxe de que xa sei como funciona isto. Entón, en estas poucas semanas podemos producir moitísimos materiais. É certo, estamos producindo fichas didácticas para que os rapaces podan facer na casa. Estamos facendo fíos. Outro día gravei un vídeo, con audios de WhatsApp, trabamos un vídeo dos 10 libros máis importantes que pasaron polo noso museo para o Día do Libro. O sea, estamos facendo todo ese tipo de cousas. Que voto en falta? Museos galegos, museos españoles en xeral. Cousa que en outros países de Europa non pasa. A idea de que hai que ter unha persona profesional dedicada á creación de contidos estrictamente para redes sociais. Eso é o que falta. En outros países ocorre. Por exemplo, o equipo de redes do Mauritius de La Haya son 6 persoas.
6 persoas para levar o equipo de redes dun museo que é moi pequeno. Non sei se estiveses alguna vez na Haya, pero Mauritshuis é moi pequeno. É certo que ten a Moza da Perla de Vermeer e ten a lección de anatomía de Rembrandt, son 2 cadros moi famosos, pero o museo máis ben pequeno. E teñen a 6 persoas, porque hai 2 persoas que se encargan do Instagram, 2 persoas que se encargan do Twitter, e están xerando contidos. E xa vos digo, tampouco son contidos loquísimos, pero simplemente para xerar os contidos de todos os días teñen un equipo de persoas. Na maior parte dos centros culturais e museos en España e tamén en Galicia non existe esa figura. As redes sociais nas institucións culturais moitas veces levas quen sabe, quen ten tempo. Eu coñezo casos que as leva o director ou directora da institución, directamente, porque non hai persoal para máis. Entón tamén hai que ser conscientes disto. Hai que ser conscientes de que moitas veces se leva o que se pode. E hai museos e institucións culturais nas que hai unha persona que leva 4 cousas. E unha delas son as redes. Ou ao final é, mira tú que máis ou menos sabes, se tes Facebook, que te parece levar ti as redes? Pero casi de maneira desinteresada ou completamente desinteresada. Entón, ao final, iso é un lastre. Se temos en conta esa idea de que eu vos separaba do principio, de separar xestión de redes, eso de que chamamos en inglés community management, da creación de contidos, vai ser todo moito máis nutritivo, porque vamos a entender que hai unha persona que a tempo completo, ou polo menos moi completo, se dedica a crear eses contidos para que despois estén na rede. Esa para mí sería a diferenciación. Penso que bastante están facendo, tamén o digo, cos medios que hai, sobre todo porque isto foi dun momento para outro. O Obradoiro percorre medio. Outro día leín un artículo sobre as fotos que se colgan sobre destinos turísticos moi coñecidos, preciosas, pero despois a realidade é moitísima xente, suciedade. Non é un arma de doble fío, totalmente. Pero que aí estamos un pouco nesa idea. Eu, de feito, que vexo que hai moita xente, evidentemente, só do sector turístico, por eso vos decía, un tema moi importante no sector turístico nas redes do que podedes tomar parte é a sostenibilidade. Turismo sostenible, slow tourism, todos eses conceptos que agora, despois da pandemia, probablemente van a ser máis importantes que nunca, temos que ser conscientes disto. Temos que ser conscientes de que temos que favorecer que a xente que visita o noso turismo, o noso destino, o noso produto, reciba o que creía que iba a recibir. Porque ao final non sempre pasa, pero pasa en moitísimos destinos, Poñemos unha playa paradisíaca, pero logo a playa, aínda que sexa fermosísima, está chea de xente. Hai que ser honestos nese sentido, non? Eu penso que hai que camiñar máis cara a iso, máis cara á experiencia real. Porque tamén é certo que os seres humanos somos un pouco especialitos. E todos queremos ter a auténtica experiencia nunha playa deserta. Non hai playas desertas para todos. O sea, esa é unha realidade. Pero se somos honestos, se somos reales, e decimos, mira, a illa de Arousa está así en verán, mola mogollón, pero está chea de xente, porque é verán. Pois non pasa nada, Penso que tampouco é dramatismo. Nas fotos que vos puxen, por exemplo, dese Beni Culturali 3.0, moitas veces aparecen destinos máis ou menos de costa, en que sobre todo é patrimonio cultural, e adoita haber moita xente nas fotos, Son moito máis honestos os italianos nese sentido na publicidade que fan. Por eso tamén é interesante ese tipo de relación, porque ao final é o que temos mola, está moi guai, e é así, é o que hai, é dicir, cando veñas probablemente haberá moita xente, porque, bueno, se ves en verán, pois en verán hai xente, que vamos a facer? Pregunta Isabel Sánchez Iglesias, ¿cuáles, por favor, me interesaría leerlo, graciñas? Non sei cal é a pregunta. Mariña Bello pregunta, boa tarde, aconsellas reprogramar o contido das publicacións durante o estado de alarma? Reprogramar, en que sentido? Eu, sobre todo, creo que as redes sociais teñen que ser, na medida do posible, un traslado do que non podemos facer presencialmente. É dicir, eu sempre que fago algo en redes, busco a idea de que calquera persona que vexa ese contido poida estar casi como mirando por encima do meu ombro no meu teléfono móvil, ¿no? Por eso esa idea de tuitear un museo mentre o estou visitando. É a idea de, imagínate que ves conmigo a National Gallery de Londres, pois eu me fixaría nesto. Fíxate nesto. Ah, mira que curioso o marco desta obra. Non sempre huir moito, de verdade, huir moito dos discursos preestablecidos. Isto veremos os luns que ven os que esteades, ¿no? A idea do relato. Huide de verdade, como do coronavirus, do típico relato de o mestre Mateo comeza a construción da pórtico occidental da Catedral de Santiago. Eso xa está nos libros, eso xa está nos documentais. Nas redes se busca outra cousa. Nas redes se busca, mira, este é o pórtico da gloria e é unha pasada. E por que é unha pasada? Vouche explicar por que para min é unha pasada. E se ven outra persona que o explique, tamén desde o seu punto de vista. Vamos a ser reales, vamos a ser frescos. E iso, cando nos dedicamos a algo que coñecemos, que controlamos, que é o noso campo, vai a ser moitísimo máis doado. Que se nos metemos en camisas de 11 varas,
donde vamos a ter que manter un discurso como moi estable. Pero, bueno, xa estou casi facendo spoiler da clase da semana que ven. Cal era o nome da youtuber galega? O Canle. Aí perdínme. Non estou seguro. De todas maneiras, como queda grabado, podedelo voltar a ver. Sería Music Radar Clan, que dixen que creo que é galego, pero é home, que fala de música. Moi útil o que dis das guías turísticas, é moi necesario, porque nestes tempos non temos nada de traballo, di María Pardo. Claro, é unha parte de reciclaxe moi útil, é dicir, como é a vida dunha guía turística? Como é? Porque igual a xente non o ve. E igual unha maneira, se me ocurre, igual estou sendo moi naif e moi ingenuo, pero unha maneira para loitar contra a precarización é que a xente vexa o que é o día a día dunha guía turística. E que diga, ostras, mira, me teño que levantar a esta hora, teño que ir a por un cruceiro a Vigo, despois teño que chegar a non sei que, teño que preparar unha visita para o non sei que, non sei cuánto, teño mañá non sei que, pasado non sei canto, e que a xente vexa ese traballo. Eso se pode contar en stories de Instagram, se pode facer vídeos de Instagram Televisión, se poden incluso facer vídeos de YouTube. Non coñezo. Pois estou dicindo cousas que particularmente non coñezo. Coñezo moita xente do mundo do turismo que está en Twitter, por exemplo. E en Twitter sí hai debate, pero non coñezo, como tal, guías turísticas que conten o seu día a día nunha rede social. E sería super valioso a moitísimos niveles. Tamén para o nivel da propia valorización da profesión. Porque cando a xente ve o que hai detrás do traballo, entón, lle doe moito menos pagar por ese traballo. Pasa casi sempre. Pasa coa cociña. É dicir, agora a xente paga moitísimo máis por comer nun restaurante do que pagaba fai 30 anos porque agora todo o mundo ve o que hai detrás dun restaurante, que é un traballo brutal. Cando as cociñeiras de fai anos, que eran case todo mulleriñas, que traballaban e cociñaban probablemente mellor que os que cociñan agora, estaban metidas na cociña dos restaurantes 10 horas ao día e casi nadie as valoraba. Para menús do día de 600 pesetas naquela época. O sea que, ao final, a valorización profesional é cousa tamén un pouco de cada un, non? Adrián Blanco digo que os de historia somos unha enciclopedia andante. Si, a xente pensa que nos dedicamos moito no mundo cultural a reproducir cousas que xa temos metidas na cabeza, pero nunca saben como entrar na cabeza. Entón, é importante que o vexan. He hecho algunos cursos de redes e creo que se sintetiza en marketing de los contenidos culturales. É certo que hai moito marketing de redes sociales. Eu desconfío tamén dese concepto, marketing en redes sociales. É dicir, hai unha parte que é evidentemente importante, que un plan de marketing que tens que saber xestionar, saber canto diñeiro vas a dedicar a isto ou que sexa, pero insisto en separar claramente esa xestión de redes do que é a xeración de contidos, que é o que realmente nos vai a poder xenerar un retorno interesante. Moi entretidos os crímenes ilustrados. En el Museo de Berlín está la réplica de la Adoración de los Reyes, cuya réplica está en la iglesia de los Escolapios de Monforte, dice Alba Enríquez. Efectivamente, si usades Twitter, entrades no meu fío sobre a Gemel de Galerí, aí está o altar de Monforte original, que cando chegas ali e lees altar de Monforte, eu choraba de pensar o que podería ser ter ese cadro en Galicia, que é unha das grandes obras mestras da pintura flamenca. Eu son moi medieval, para mí un barroco demasiado moderno. Muchas gracias por todo, me ha sido moi útil, tengo que salir, gracias por la charla, moi interesante. As nosas fricadas culturetas funcionan ben no longatil, por iso non lle vexo a función os stories de Instagram que desaparecen en 24 horas, di Mónica Díaz. Non sempre desaparecen, podes descargalos e subilos a Instagram Televisión. Tens que descargarte unha prolongación de Chrome que é un descargador. Chámase IG Stories for Instagram. E desde aí descargas o vídeo, tal cual da story, e logo podes subir a Instagram Televisión. Truquis, del Almendruquis. Eu estou chuleando, descubrino fai unha semana, menos dunha semana, que explicoume Luis Pastor, porque ese directo que fixen da miña librería quería telo grabado porque probablemente o suba a Instagram Televisión. O sea que todos estamos aprendendo, eu tamén aprendo constantemente. Moitas grazas a vos. Recomendas algunha ferramenta para facer fíos ou vas a pelo? Eu vou a pelo. Eu personalmente vou a pelo. Unha folla de cálculo para levar o conteo de caracteres. Eu son todavía máis analóxico. Cando teño que gravalo, por exemplo, agora para o meu museo, tiven que mandalos en formato texto, porque non os podo mandar de outra maneira. Eu abro a caixa de texto, escribo o chío directamente como se o fose o publicar, e cando teño todos os caracteres contabilizados, corto e o pego no texto. E vou separando así os chíos. Para min é importante visualizar a caixa de texto, incluso o espacio, o espaciado, as líneas, os parágrafos. É moi importante, porque é o que lle dá espontaneidade realmente o que estás publicando. E así estás vendo como estás separando os conceptos. Se podes decir, ui, este chío quedou moi mazacote, hai no que alixerar, vou meter un enter. Ui, aquí sobranme palabras. Entón o fago directamente sobre a caixa de texto, chío por chío, e despois o copio e o pego. Cando é para o traballo humano, vale? No meu museo. Cando é na miña conta, os fago sempre en directo. Nunca conxelo.
Porque para min é importante, de feito, adoito a facer pausas, ver o que a xente está respondendo e o que a xente vai comentando e respondendo me serve para reorientar os seguintes chiros. O sea que, pero aí xa é un currazo, tamén o digo. Moitísimas gracias, grazas a vos. É importante explicar, Rubens, polo menos para entendelo, Carlos Castelao. Non podo estar máis de acordo. Un guía turístico non pode ser un mero reproductor de información que non afonde nunha temática. Hai que explicar o porqué das cousas e con isto co que se queda o cliente. Do resto esquécese. Iso me parece interesantísimo. É dicir, en Galicia a mí me consta que hai moitísimas guías e moitísimos guías que son fantásticos, que sodes fantásticos, porque vos teño visto traballar. Eu teño o carné de guía, eu saqueino, porque ás veces me toca dar clase no Casco Vello de Santiago, por exemplo. Eu sempre dixen, pois mira, vou sacar o carné de guía por se estou facendo, aínda que sexa unha clase, non deixa de ser un pequeno momentiño de intrusismo, non? E me consta que hai grandísimas profesionais e grandísimas profesionais. No meu museo pasan moitos, e moitas veces tuve a experiencia de traballar e incluso de facerlle visita guiada a moitos deles. É importantísimo. Para min a diferencia, para min, o que eu valoro cando digo que guía máis boa, é cando me transmiten a sensación de estar metidos no tema. Non de estou repetindo, sino de estou falando de algo que entendo o proceso, te estou facendo partícipe do proceso. Claro, evidentemente, eso non o podes facer con todo. É dicir, somos humanos. E se tes que montar 8 visitas diferentes cada verán, non podes chegar a ese nivel de coñecemento de todo. Pero hai maneiras, non? O veremos o luns. Hai maneiras de transmitir esa idea, non? De sentirse involucrado e de escapar moitísimo do síndrome do impostor. Eu, por exemplo, o digo honestamente, eu son historiador da arte e sabedes que houve unha época na que dende a historia da arte había moita tensión cos guías turísticos. Eu, que peso traballar os guías turísticos todos os días, sempre me puxen, aí me levei bastantes palos do meu gremio, porque eu sempre me poñía da parte dos guías turísticos nese sentido, sobre a acreditación e sobre estas cousas. Aínda que entendo que debería haber outro camiño para acreditarse, pero non é o tema deste webinar, non? Pero esa cuestión é importante. Transmitir o coñecemento da maneira máis personal posible, porque a transmisión do patrimonio é unha cuestión emotiva. Aí sí que hai moito escrito. Vos recomendo a Olaya Fontal e que leades todo o que ela conta sobre como transmitir a emoción a través da interpretación do patrimonio. Veremos algo diso o luns que ven, de acordo? Os que esteades no do relato divulgativo, basicamente falaremos moito disto. Grazas a vos, María. Está moi ben a comunicación da Cidade da Cultura en redes nestes días. Notase a teu man por aí. Grazas, Iria. Claro, é que temos moitísimas limitacións normalmente. Entón, estes días estamos moito máis volcados niso. Alégrome que vos guste. O certo é que temos un equipazo de comunicación que é brutal, pero que normalmente teñen que traballar noutras directrices, non? E agora as directrices son estas, entón podemos explorar moito máis isto. Tendo en conta que, como calquera outra institución, nos queda moito por aprender, pero moitísimas gracias polas túas palabras. Tamén comunicación en Facebook de Concello de Arteixo, merece a pena. El Museo Británico, Museum of Rural Life, dice Irene Aboy. Bueno, por favor, se non coñecedes o Museo da Vida Rural, tedes que coñecelo. É un dos mellores do mundo con diferencia en redes sociais. É espectacular. Moi boa recomendación. Ao final iso notase, por iso hai xente que nos dedicamos a iso. Tes moita razón en cando que dis das redes sociais de maneira profesional por parte das institucións, porque as redes levan moito tempo, é certo que levan moito tempo, grazas a vos. A miña experiencia como guía era ao revés, di María Pardo. A xente queda máis contenta do que pensaban e máis satisfeitos do que esperaban. Eso sen dúbida, sen dúbida. Valorizar ese factor humano e valorizar eses coñecementos que están detrás. E eu penso, insisto, que as redes sociais poden ser unha ferramenta. Por iso vos puxen exemplos meus próximos, para que vexades xente de diferentes gremios que nas redes potencian moitísimo o que fan. E xente que pode ser tan exitosa, estamos a falar de Espido Freire, autora gañadora de moitos dos premios de literatura máis importantes de España e que ten moitísima actividade en redes sociais. Está moi pendente dos seus seguidores, crea comunidade cos seus seguidores. Esa creación de comunidade é moi importante. Na Costa da Mor de Praias desertas ata no Brán, eso é certo, pero non digades cales, por Dios. Moitas gracias polas ideas e a información. Tamén certo que Galicia por das praias e do turismo solo do marisco é moi descoñecida, moi certo. Que redes de museos crees que lo están haciendo bien, grandes e pequeños? Mira, Museo de Vida Rural que comentaban antes e que a mí se me pasaría. Museo de Cádiz. Fixadevos no Museo de Cádiz. Para mí referencia absoluto. Museo de Almería, estuvo sendo moi hábil moito tempo. Museo Pompidou de Málaga, Museo Ruso de Málaga. En Málaga hai moitísima actividade museística, o fano moi ben. Museo do Prado, segundo. En Instagram para min moi ben, en Twitter para min mellorable. Pero bueno, é cuestión de opinións. Eu penso que lle falta interacción en Twitter.
pero é o Museo do Prado, entón xa sabemos como vai isto, non? Logo, a miña propia institución, Cidade da Cultura, moita atención das redes e cada vez máis presentes en redes. Eu penso que estamos traballando na boa dirección, aínda que estamos comezando, non? Moitísimas gracias pola charla, Ditania. Eu teño material como arquitecta, perita, docente de certificados profesionais relacionados coa arquitectura. Bueno, tremendo, tremendo. O sea, arquitecta especializada en patologías do patrimonio arquitectónico. Faite unha canle de YouTube ya mismo, por favor. Levo tempo dándolle voltas de como compartir os coñecementos. Hoxe proporcionaches o clic que precisaba. Pois, se te funciona, alégrome moitísimo. Iniciareime nas redes abrindo un Instagram. É un bo camiño e coñecendo a Ter. Seguireite a Nacho e despido. Moitísimas gracias a vos. Nacho, que marchou fai un ratiño, moitísimas gracias tamén. Teño que confesar que teño perfil de Twitter, pero Facebook e Instagram non os utilizo. Tampouco vos obsesionedes con isto, eh? Eu, por exemplo, empecé a usar Instagram como propósito de 2019, porque o tiña e non usaba, prácticamente. Tiña 600 seguidores, unha cousa así, pero moi pouca cousa. E dixen, interésame, quero facelo porque as ferramentas son útiles. Incluso eu diría, como consello xeral, non usedes unha rede por usar. Usade a cando esteades seguros de que podedes aportar algo nesa rede. Eu en Instagram podo facer directos, eu en Instagram podo facer vídeos para IGTV, e iso é o que fago. Non me mato a subir fotos. Subo unha foto de cando en vez e xa está. É importante, como todas as ferramentas, usadea para algo que esteades cómodos e lle saquedes proveito. E se decides, non, mira, eu para isto prefiro o destornillador. Pois usa o destornillador. Non, ninguén se vai a meter niso. O sea, que iso é importante. Venus Nigrán, pues en mi caso, y como hostelero en Nigrán, nos hace falta mucha información cultural sobre nuestro municipio que no sea solo Playa América. Pues Nigrán é unha mina e está rodeado de varias minas de ouro culturalmente, aparte da ubicación. Así que eu penso que hai un camiño aí moi interesante. A falar do patrimonio da comarca en redes, di Marta SC, que é brutal, de verdade, a resposta que moita xente ten cando bota un tempiño, xa vos digo, non é o primeiro día chegar en Cher, non funciona así. Pero cando a xente bota un tempiño falando do patrimonio da súa cidade, da súa comarca, do seu pobo en redes, os resultados son espectaculares. Hai museiños moi pequenos que son moi activos en Twitter e que conseguiron moitísima máis incremento de visitas. O sea que nótase, nótase. Mil grazas, foi unha webinar moi valiosa. Bueno, graciñas. Moi práctico. Muchas gracias por todo. Moitísimas gracias, muchas gracias. Non ter tempo para dedicar as redes sociais, como saber a quen encargalo e confiar na súa labor profesional, di Noelia Fernández. Eu empezaría probando sempre por alguén de confianza, alguén que saibas que se move ben nas redes, antes de acudir a unha persoa profesional, por unha razón, vou dicilo claramente. A maioría da xente que se dedica a xestión de redes profesionalmente ven do mundo da comunicación. Así que o que van a facer é cousas de comunicación, que están moi ben, pero non van a ser a xeración de contidos da que nos estamos a falar. De todas maneiras, Noelia, se ti te encargas dos contidos, de proporcionarlle os contidos e de supervisalos, e esa persoa se encarga desa parte que ti non tes tempo, pode ser un binomio interesante. É dicir, a xente de comunicación é fantástica. De feito, eu traballo coas miñas compañeras de comunicación, encantado da vida, son maravillosas e son moito mellores que a min facendo mil cousas. Pero a parte de creación de contidos é algo que require dos coñecementos específicos. Entón, non podemos pedirlle a calquera responsable de redes que sexa experto en todo o que ten que xestionar en redes. Temos que darlles, na medida do posible, a torta o máis masticada posible. En ese sentido, o traballo vai a ser moi íntimo. Si estás disposta a eso, podes ter unha persona profesional que se encargue. Pero, ás veces vas a ver que case te vai a levar ao mesmo tempo supervisar os contidos que subilos ti. Ás veces compensan. O importante é ter pasión e transmitila, di María. Bueno, eso, eu completamente de acordo, pero bueno, eu que son apasionado absoluto. Di Inmaculada, moitos guías tamén son licenciados en Historia da Arte, e tantos, e tantísimos, por suposto, por supostísimo, moitísimos. Ou de Historia, ou de outras titulacións, evidentemente, principalmente por comprender tamén coas nosas necesidades comunicativas. Gracias, Rosa, era o que máis me preocupaba, sobre todo. Pensei no moito da maneira máis honesta posible este webinar para que vísedes o que eu vexo e intentar axustarme, non buscar algo que fose moi teórico de comunicación para turismo, porque non estamos nesas, non é exactamente iso. Fundación Pazo de Mos, English Rural Life, moitas gracias, obrigado pola sesión, obrigado eu. Un seminario online moi ilustrativo. Curiosamente, cando preparas a comunicación de contidos culturais que non coñecías previamente, vas afondando neles, e aínda que non sexan do teu gusto, vas amándoos, evaluándoos de tal xéito que cando os transmites a outras persoas acabas metido e nótase. Totalmente. É moi potente. Falades de museos importantes, pero que hai dos pequenos que temos en Galicia. Que opinas sobre as súas redes sociais? Pois os vexo moi presentes en Facebook e menos en outras redes. Entendo que é por falta de medios e de tempo, lóxicamente.
lóxicamente. Por eso digo que ás veces hai que ter en conta tamén os medios cos que se conta. Porque eu sempre digo que é moi fácil pontificar, habería que facer isto en redes, pero logo os medios son os que son, vale? Entón, é moi fácil. Todo o mundo de teórica é moi bonito e o mundo é moi bonito na teoría, pero na práctica logo hai que tamén saber co que contas. Xoan pregunta en Twitter como faz cos seguidores, digamos, eufemísticamente pelmas. Os que son troles, eu recoñezo que me diverto demasiado con eles, que igual non debería. Eu son bastante teimudo e teño moita paciencia, entón acaban desesperándose máis eles que a min, normalmente. Pero ás veces tes que asumir que nas redes sociais, que é unha cousa que teñen que asumir tamén as institucións culturais, nas redes sociais te van a insultar, te van a faltar ao respeto, porque xente desustanciada hai en todas partes, vale? Entón, nada te vai a evitar que te entre un zumbado, unha zumbada, a poñerte a parir. Pero te pode pasar na calle. É certo que na calle a xente ten que dar a cara e non pasa tanto, pero te poden insultar dende a acera de enfrente. Pois é igual. En Twitter é igual, en Instagram é igual. Ignora. Ignora. A ferramenta silenciar é unha ferramenta valiosísima. Eu non bloqueo a nadie, pero silencio, de cando en vez. Webinar moi útil, interesantísimo, parabéns pola iniciativa, graciñas moi útil. Alégrome moitísimo, de verdade, de que vos fose útil, que para min era a miña preocupación principal. Cecilia di, nos concellos levan moitas veces os informadores das oficinas. Certo, que rotan cada ano, teñen contratos temporais e pouca formación. E xa bastante teñen con levar o que teñen que levar e demais levar as redes, eso é certísimo. Aconsellas para a xente políglota facer un perfil por idioma nas redes? Eu non o aconsello. Cecilia, esa pregunta. Eu non o aconsello. Eu aconsello potenciar o idioma no que vexas que vas a controlar máis. Porque duplicar contidos nas redes é unha tolemia. Brutal, brutal. E co mesmo perfil podes facer as cousas nos dous idiomas, no fondo, se queres. Pero eu, xestionar un solo perfil xa é dabondo, de verdade. O sea, un solo perfil é brutal. Muchas gracias, graciñas a vos. Dende a Ribeira Sacra, gracias por compartir os seus coñecementos. Comparto totalmente de transmitir emocións e compartir experiencias. Moitísimas gracias. Depende do museo. En Instagram hai varios presentes, CDC, Museo de Lugo e Rede Museística. Sí, eses están. Bueno, Rede Museística, por exemplo, de Lugo, Provincial, Pazo de Tor, fai un traballo espectacular en redes. Tamén a súa propia directora está no Twitter e non sei se no Instagram, creo recordar que tamén. O sea que sí. E cheguei ao final da lista. Non quería deixar nada sen comentar, porque para min era moi valioso todo o que decides e intentar adaptarme a todos. Moitísimas grazas, de verdade, espero que fose interesante para as que esteades e os que esteades no do luns. Vémonos o luns que ven, de acordo? Moitísimas grazas. Chao, ata a próxima e moito ánimo. Ata a seguinte.